Boa tarde. Benvidas a todas e a todos a esta nova sesión plenaria. Vamos a comezar co primeiro punto da orde do día, que, como de costume, a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 27 de febreiro de 2026. Queres facer un inciso? Sí. Boas tardes a todos e a todas. Na acta do 27 de febreiro marca que se aprobou a proposta de adhesión ao convenio á lingua e, según o informe do anterior secretario, marcaba que para poder aprobar ese acordo tería que ser unha maioría absoluta e non a houbo. Houbo 10 votos a favor, 9 votos en contra, unha abstención e unha ausencia, o que significa unha maioría simple, co cual ten un erro a acta. Pedimos que se subsane e que se comunica onde se teña que comunicar. Ben, verémolo entón debidamente. Pasamos entón a votar este primeiro punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Vale. Pasamos entón ao segundo punto da orde do día, que é a proposta da alcaldía sobre o nomeamento de fillo adoptivo a título póstumo a Enrique Arguindei Banet. Como sabedes, esta é unha proposta que ven de man, por sorte, de multitude de colectivos do noso pobo. Chamo a Lao a vir a facer a exposición da proposta en nome de Siria. Benvido e grazas. Boa tarde a todo. É para min unha honra levar adiante esta proposta. Lle tocaba ao presidente de Siria, pero como non pode estar, pois delegou en min. Alén do espectro ideolóxico no que cada quen se poda mover con absoluta liberdade, máis alá da postura de que cada un adote como propia, hai territorios no que nos podemos atopar todos. Para os 18 colectivos asinantes desta petición, Enrique Arguindei constitúe un deses espazos, porque foi un visionario que imaginou cousas que nos parecían galácticas a finais dos anos 70 e hoxe constituyen algo tan cotián que quizáis non saibamos valorar justamente todo o que hai detrás para conseguilo. Os méritos de Enrique Arguindei van manxalando o seu traballo como membro desta corporación municipal en sucesivas legislaturas. A pegada do seu traballo pode verse no social, no cultural e no educativo. Desde as súas clases de francés, primeiro no Instituto de Rodeira e máis tarde no Instituto María Soliño, fixo sempre desde unha óptica en favor do pobo no que se integrou como un máis desde a súa chegada a mediados dos 70. Como concelleiro, apoiou o tecido cultural e asociativo, dándonos entrada nas primeiras festas patronais participativas e abertas a todos os colectivos que aceptamos a súa invitación. Era o ano 1979. Impulsou a catalogación do patrimonio arqueolóxico e a protección de lugares como o petroglifo de Montecarrasco ou do Balcón do Rei, contando coa colaboración da sección correspondiente do Museo de Pontevedra. Iniciativas singulares como o curso de iniciación ao cine clásico marcaron un momento na vida de moitas das persoas que tivemos a oportunidade de ter experiencias como esta ou outras como exposicións sobre o patrimonio cultural de Cangas e da provincia. Iniciou tamén o proceso de creación da Casa da Cultura e a Biblioteca Municipal. O proxecto de construción foi aprobado con unanimidade da Corporación Municipal e construída e inaugurada por unha corporación posterior na que el xa non formaba parte. Desde principios dos anos 90, constan nas atas dos plenos a solicitude de construción do Auditorio Municipal e do Conservatorio de Música. Esta moción do Conservatorio de Música foi presentada xa no ano 1991. Tamén foi iniciativa súa a constitución dun Consello Escolar Municipal, canle de participación na que administracións, familias, personal non docente, alumnado e educadores abordábamos os problemas da nosa rede escolar e dábamos impulso a iniciativas de dinamización educativa como foron as xornadas de ensinantes do Morrazo ou a Semana do Libro Infantil, por poñer só 2 exemplos. Deu pulo a normalización da lingua galega creando unha revista municipal de cultura, a Gabota, de difusión gratuita que comezou a distribuirse en xaneiro de 1983,
con contidos diversos, sociales, culturales e educativos. Anos máis tarde, impulsaría a constitución da Coordenadora de Equipos de Normalización Lingüística, da que naceron revistas como Maré ou as guías de libros que se utilizaban para que os pais e as nais puderan agasallar aos seus fillos con libros para Nadal e que se distribuían a todas as familias. A creación da Asociación Cívico-Cultural Siria e da Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas fixérono máis referente porque fixo que Cangas fora un referente fora das nosas fronteiras e deben a él, sobre todo, o seu carácter e o seu apoio nos duros inicios con un traballo duro físicamente e incluso con a aposta do seu patrimonio personal. O seu traballo lingüístico foi tamén considerável. Dificilmente poderíamos recoller todas as traducións de grandes obras da cultura francesa ao galego. Dende o Cándido de Rousseau ao Avaro de Molière poden leerse gracias á súa generosidade de forma gratuita a través da súa páxina web Palabras Desconseladas. O seu esforzo recopilador da nosa tradición popular a través da antoloxía do conto galego e das lerias e enredos para os máis pequenos da man de Marusa Barrio, que moitos utilizamos como material de traballo imprescindible cos máis pequechos. Pero hai un traballo que ocupou unha gran parte dos seus últimos 25 anos de vida, un traballo colectivo. Falamos do grupo Maré do Morrazo, un colectivo de xente limitado, pero que ten tras de sí 250 persoas habitantes do Morrazo, que constitúen a base dun traballo de recollida de palabras e frases de toda a nosa bisbarra materializadas nun libro titulado Unha maré de palabras, publicado polo Museo Masó, e 3 artigos e un cuarto en camiño para cadernos de fraseoloxía do Centro de Investigación Ramón Piñeiro para as Humanidades. Por todas estas razóns e outras, que nos levaría moitísimo tempo detallar, as entidades Siria, Cineclub Cangas, Teatro de Ningures, IES Rodeira, IES María Soliño, Coral Estoná, Coral Queixumes do Ío, Asociación Veciñal de Arabelo, Mulleres Progresistas de Darbo, Asociación Cultural Acepa, Asociación Cultural Peix 2, Grupo de Danzas Pais de San Roque, Movimento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega, Fundación Casa Museo Camaño Sestido a Mangallona, Asociación Cultural Cacareso, Asociación Memoria Histórica de 28 de agosto, Comunidade de Montes de Coiro, Asociación Cultural Entre Bambalinas, Revista Galego de Teatro, propoñemos ao Pleno do Concello de Cangas a adopción do acordo para o nomeamento de fillo adotivo a título póstumo a Enrique Arguindei Bané. Grazas. Pois ben, despois de escoitar esta ampla exposición, vamos dar, como normalmente, abrimos a primeira quenda de palabra, 5 minutos. Comezo pola señora Prieto. Hola, boa tarde a todas e a todos. Nada, vamos a apoiar a esta proposta. Tamén quero agradecer a todo o colectivo por a iniciativa e o traballo de traer aquí que Arguindei sea o fillo adoptivo de Cangas, porque me parece, e nos debería de parecer, creo, que é moi, moi merecido. Nada máis, grazas. Señora Portas. Ben, bueno, desde a Alternativa dos Veciños, en primeiro lugar, queremos recoñecer o valor que ten traer este tipo de iniciativas institucionais, ¿no? Cando se busca o valor dunha figura relevante na nosa cultura, na educación e principalmente no noso pensamento galego, ¿no? No caso de Enrique Arguindei, é evidente que existe un amplo respaldo social, asociativo, tal e como recolle no expediente, con múltiples entidades culturais, educativas, veciñais que apoian esta proposta, ¿no? Isto xa é por si un indicador importante de que clase de persoa foi e que pegada nos deixou no pobo de Cangas, ¿no? Sabemos que Enrique Arguindei non desexaba só unha homenaxe simbólica, senón que tamén nos dá oportunidade para reflexionar sobre o seu legado, sobre o legado que deixa esta persoa e como este legado se integra no noso presente e no noso futuro, na nosa vida pública actual do noso concello. Entón, neste caso, principalmente, queremos lle dar as grazas. Está nas nosas mans que ese legado persista no tempo, grazas
polo que tú fixeches, pola pegada que nos deixaches e, evidentemente, a alternativa apoiará esta iniciativa. Turno para Eugenio. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, que podemos decir de Enrique? Eu creo que a súa labor, a súa entrega, as súas iniciativas, a súa cultura, todo o que fixo por este pueblo, tanto culturalmente como concelleiro, como alá en onde estuvo, en onde se lle pediu, estaba, nunca dicía que non, e todo o que había que facer polo ben do pobo o facía, eu creo que isto é merecido e hai que agradecerlle aos colectivos, como a todos que os aquí presentan esta iniciativa, e darlle as gracias por traer casos como estes. Nós, desde logo, vamos a votar desta iniciativa porque entendemos que é unha iniciativa importantísima porque perdurará no tiempo a memoria de Arguindei. Gracias. Turno para... No. Señor. Creo que te saltas un grupo. Ai, Dios, Antón. Teño a tomada contigo, xa Sí. sabes. Señor Gracias. Iglesias. Bueno, non podo pretender facer aquí unha lectura de currículum que ni siquiera os propoñentes fixeron porque sería demasiado longo, efectivamente. Así que eu simplemente decir que nomear o fillo adoptivo é facer xustiza co súa imensa labor cultural, sempre con a nosa lingua como centro. A súa trayectoria pois enriqueceu o noso panorama literario e educativo, porque esa é a maneira en que eu o coñecín no seu momento no instituto, na súa labor educativa. Pero creo que o seu apoio a iniciativas locais, culturais, fora do que moita xente o coñece como a nivel cultural como traductor, a min é como me gusta lembralo, co seu apoio a iniciativas locais, que algunhas foron nomeadas na intervención dos propoñentes. O mundo da cultura na nosa vila non se imagina sin el. Unha vida dedicada á palabra e que puso a Cangas no cumio da traducción do noso país e que foi un cangués máis desde que chegou. Merece máis que ser fillo adoptivo. Agardo que fose consciente da inmensa estima que se lle tiña e polo menos os que o coñecemos e a súa familia e amigos, polo menos podemos ver hoxe ese sentimento de estima agora que xa non está. Evidentemente imos apoiar esta proposta e non teño moito máis que decir. Gracias. Ben, turno agora para Gestido. Boas noites. Dende o Partido Popular queremos primeiro agradecer os colectivos que tuveron a honra, pois a propoñer traer esta proposta aquí o Concello, pero sí vamos a decir tamén que como fixemos os fai sempre, vamos a absternos nesta proposta porque creemos que estes tipo de propostas debense consensuarse e falarse previamente cos partidos políticos porque ao final somos nós tamén os que temos que con o noso voto apoiar este tipo de propostas, por iso así o entendemos. Eu coñecín en miña función de concelleiro de Cultura en algún momento puntual, non coñecín como mestre nin de outra forma, ver si con algún colectivo que tuve, pareceme unha persoa totalmente enriquecedora cando falas con el, non? Pero creemos, insisto, este é o primeiro paso, a apertura do expediente para poder facerlo fillo adoptivo. Creemos que é importante, pero creemos que é necesario ter unha conversa, ter reunións e coñecer de antemán todo este tipo de iniciativas. Por eso vamos a abstenernos nesta primeira proposta. Ben, grazas pola súa intervención. Non sei se queredes volver a facer o segundo turno. Ben, pois entonces pasaríamos a facer a votación. Simplemente quero aclarar que este expediente foi tramitado exactamente da mesma maneira que os dous que se fixeron do mesmo xeito o ano pasado, solo por aclarar que non houve ningún trato distintivo desta proposta,
como as dúas que se fixeron o ano pasado foron propostas por colectivos veciñais e se tramitaron exactamente da mesma maneira que se está tramitando por aclarar a cuestión. Simplemente, a partir deste momento podemos falar e dar todo o debate que se estime oportuno. Eu, pola miña parte, agradecer a todos os colectivos, efectivamente, creo que deixaron unha constancia manifesta da pegada que deixou unha persoa comprometida como foi Arguindei, o que é patrimonio dos galegos e das galegas, pero moi en especial de Cangas, ao que adicou todos os anos da súa vida, como comentaba o señor Iglesias, aportando o mellor de sí, promovendo para enriquecer, digamos, o noso patrimonio cultural e que poidésemos disfrutar del. Sen máis, parabenizarvos por este acto de recoñecemento e tamén de gratitude por parte da Vila de Cangas a Enrique Arguindei. Pasamos entón a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Cantos? Nove. Porque Vitoria tamén votou. Sí, queda aprobado con 9 votos a favor. Ben, pasamos entón ao terceiro punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración do Inventario Municipal de Bens. Doulle paso ao propoñente. Sí, boas tardes a todos. Antes de nada, recordar e denunciar o incumplimento do acordo plenario do PSON do último pleno, que decía do de primeiro por convocar no plazo de 15 días esa xuntanza de portavoces, que non se fixo, e presentar un calendario e cronograma do traballo do PSON, que tampouco se fixo. Volvendo un pouco a moción, o Concello de Cangas O Concello de Cangas ten actualmente un inventario de bens realizado pola empresa Laia no ano 2005, inventario que recolle os espacios libres, xardíns, edificios, camiños municipais, así como as cesións urbanísticas. Este inventario, co paso dos anos, vai quedando obsoleto, sendo necesaria a súa actualización para dar un bo servicio. No Departamento de Urbanismo estánse acumulando moreas de alegacións, tanto de veciños como de asociacións, para que sexan estudiadas e incorporadas actualizando a ese inventario de bens. O inventario de bens é unha ferramenta fundamental, básica dentro do urbanismo, polo que ten que estar debidamente actualizado para non perxudicar a centos de veciños. A empresa encargada do PSON é a que está, entre comillas, a elaborar este documento de actualización do inventario de bens. Tanto o traballo de inventario de bens como o PSON están totalmente paralizados por o actual goberno de Cangas, que apostan por un urbanismo selecto e a carta, a modificacións puntuais para 4, olvidándose dos 26.711 cangueses. En xaneiro do 2025, o equipo redactor Monsa documentou no prazo de 6 meses Cangas tería rematado inicialmente. Un PSON elevaría estar traballando tamén neste inventario de bens. É dicir, en xullo do ano 2025, Cangas tería, no verán pasado, Cangas tería unha aprobación inicial do PSON encamiñado a este inventario. Pero este goberno, nin PSON, nin inventario, nin expropiación do camiño de Punta Couso, nin PEMUS, nin aparcamentos, nin plan de tráfico. Eso sí, para o tasazo da basura andan finos. Por todo isto traemos as seguintes propostas de acordo pleno. Primeiro, instar ao Goberno de Cangas a que nun plazo de 15 días convoque unha xunta de portavoces coa empresa adxudicataria a elaboración do inventario municipal de bens para coordinar os traballos e organizar un cronograma. E segundo punto, instar ao Goberno de Cangas a dar traslado de todas as alegacións rexistradas, previo estudio e informe dos servicios técnicos e xurídicos á empresa Monsa. Nada máis. Ben, damos entón, abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas, señor Martínez, señor Iglesias. González. Bueno, o Grupo Municipal do BNG comparte a necesidade urxente de dispor deste documento actualizado, pero non é quen o PP de dar leccións de exixencia sobre un problema que leva arrastrando Cangas desde hai anos, incluindo
4 anos do propoñente Rafael Soliño como concelleiro de urbanismo. Tamén recordar que a inclusión da realización dese novo inventario coa redacción do Pexón, que o Goberno Municipal decidiu paralizar no seu momento en 2019, con María Navallo como concelleiro de urbanismo, non axuda precisamente. Así, tiveron anos para resolvelo diversos gobernos e non o fixeron. Agora, desde a oposición, entran as presas. O BNG rexeita a forma e o fondo do punto primeiro da moción. A xestión do goberno non se imparte mediante prazos de 15 días que impón a oposición. O PP intenta lavar a súa imaxe a costa de unha necesidade real, buscando titulares. Esta é unha proposta chea de demagoxia. Pero se queremos avanzar realmente da man neste asunto, podemos falar de redefinir a planificación do urbanismo de Cangas separando o inventario do Pexón e avanzando na súa actualización. Desde o BNG votaremos en contra tal como está redactada, por inxenua e demagóxica, reafirmando o noso compromiso coa finalización deste traballo con rigor e sen trampas. Gracias. Ben rematado o propoñente a primeira quenda. Sí, señor Iglesias, tivo 3 anos desta legislatura e por ahora non fixo, como se suele dicir, nada de nada. É certo que tamén que non todos somos iguais. Co compromiso de Monsa de telo terminado en 6 meses, en xuño do 2025, o verán pasado, Cangas tería aprobado inicialmente ese Pexón e tamén traballando o inventario. A diferencia que entre cando eu gobernaba e que estaban todos os partidos da oposición esperando co cuchilo nos dentes a levar o Pexón ao pleno para utilizalo como arma política para montar follón antes das eleccións, en este caso, o Partido Popular deulle o apoio total no ano 2024 para terminar o Pexón e nin son capaces de rematalo. E voulle a repetir, dinlle o apoio no 2024 para rematalo e nin iso son capaces de facer. Cangas en xuño do 2025 pudo ter aprobado inicialmente un Pexón. Sí, pudo ter aprobado un Pexón, con 10 votos do Goberno e 10 votos tamén do Partido Popular. Pero este Goberno, por andar a xogar coas modificacións puntuais á carta, pois para 4. E continúa así. E co mismo tamén pasa co inventario. Con respecto de andar a separar o Pexón do que é o inventario, señor Iglesias, se para separalo e ao final pois non facer nada, pois nin Pexón nin inventario con nos non conte. Cangas non pode ter un goberno escapista. Cangas necesita un inventario actualizado. Este goberno, nos case 3 anos de legislatura, nin tocou como outros vitales problemas de Cangas. Será unha legislatura baleira, un tempo perdido pois para Cangas, onde este goberno a única misión que ten é acabar o mes e pagar as nóminas. Pleno tras pleno asistimos a continuos actos de impostura. Exemplo, o pleno pasado, onde este goberno se abstén hasta para ter unha xuntanza de portavoces para falar do Pexón. Se fora para falar das modificacións puntuais, señor Antón, convocarían a por urxencia e removerían Roma con Santiago. Para as modificacións puntuais, sí, po Pexón se absteñen. O ano 2024 dinlle o apoio do Partido Popular para finalizar ese Pexón, incluído o inventario de bens. Estamos no 26. Cangas pudo ter nesa legislatura eses 2 documentos e agora a punto de rematar. Insisto, aínda queda tempo, póñanse a traballar, empecen por esta xunta de portavoces para falar do inventario e deixen de xogar coas modificacións urbanísticas a la carta. Ben, abriríamos unha segunda quenda de 3 minutos e hai participación. Ben, señora Prieto, non? Señora Portas. Ben, o que corresponde á alternativa dos veciños decir que justamente xa opón na propia moción do Partido Popular, que no ano 2021 se nos entregou un borrador de Monsa dese inventario, que evidentemente estaba incompleto e que en todo caso se lle requeriu a Monsa que se modificase ese inventario. Certamente, e certo é que no inicio desta legislatura tivemos novamente unha reunión a que se nos convocou por parte do Concelleiro de Urbanismo con Monsa para poñer en riba da mesa novos plazos de execución tanto deste Pexón como deste inventario. E tamén é certo que nestes 3 anos desde esa reunión non volvemos ter nin noticias, nin Monsa, nin inventario, nin Pexón. Principalmente por unha cuestión do borrador. Queremos sinceramente que nos gustaría coñecer se realmente se fixo algo para enmendar
os erros por segunda vez con Monsa, xe que Monsa volveu a presentar un novo borrador ou no dese inventario, porque para aprobar temos que chegar a un acordo e se o primer borrador xa existe con erros, non sabemos se desde ese borrador se fixo algunha outra xestión diferente a que nos realizamos para a rectificación dese inventario. Comentar que certamente o inventario é super importante, principalmente para certos espazos que en este momento temos problemas, pero que problemas de subvencións, problema de todo, é dicir, si se require dese inventario. A cuestión é si sigue o inventario nese caixón, si solamente a única vez que se requiriu a Monsa que se rectificase foi cando fixemos nós e que se ten pensado facer, se vai seguir exactamente no mesmo posicionamento. Esa é a pregunta, se se moveu algunha ficha desde ese momento. Señor González. Eu solamente vou a dicir que estou anodado co tema do pezón e co tema do inventario, nada máis. Pois turno para o señor Iglesias. Bueno, como xa respostei a todo o que quería decir sobre a súa moción, simplemente pois se mostrar o meu asombro polo que me pareceu entender de que non presentou nada de todo isto cando foi concelleiro, basicamente porque tiña medo de que podía pasar nas eleccións. Me deu a impresión, porque estábamos os da oposición co cuchillo nos dentes, creo que dixo, esperando que o presentara, entonces debeulle dar algo de medo e por iso non o fixo. Foi a impresión que me deu, ao mellor mo pode aclarar e non foi así, nada máis. Pois pecha o turno Sí, o señor Poliño. vamos a empezar por o señor González. Cando foi concelleiro de Urbanismo, o señor González, no ano 2021, a empresa Monsa registrou neste concello o traballo de inventario de bens. Traballo que ningún grupo da oposición mirou, ningún, como as brusas, a velas ainas. Traballo que foi rexeitado polo propio concelleiro, o señor González, como ben dixo que era incompleto según os artículos de prensa. Traballo que non foi nin estudiado, nin debatido, pero sí rexeitado polo propio concelleiro bajo su leal saber e entender. Aí acabouse a historia do inventario de bens de Cangas no ano 2021, bajo la batuta del señor González. Cangas necesita actualizar ese inventario. En esta legislatura nin se tocou, polo que pedimos, no prazo de 15 días, unha xunta de portavoces, xa que en 3 anos non foron capaces, esperemos que agora que en 15 días que sean capaces de coller e chamarnos, porque se foran para as modificacións e puntuais, seguro que mañán mismo me estaban chamando. Dar traslado a esas alegacións, e como despois da miña intervención seguro que a señora alcaldesa vai votar o seu discurso, por alusións anticipadas, voulle a contestar. En referencia ao convenio de Promalar, do que sempre tiran, contan a súa versión sesgada. Para empezar, decir que un convenio urbanístico é unha figura lícita e totalmente legal. No ano 2004, cando se probou inicialmente ese PESON, habían asinado os 8 convenios, os cales tiñan os seus correspondentes informes técnicos e xurídicos que os avalaban. A aprobación inicial dese PESON do 2004 foi aprobado por 11 votos do Partido Popular e 3 votos do Partido Socialista que tamén votaron a favor. Os concelleiros do PSOE eran, aquel momento, Encarna Santos, Agostinho Entenza e Edward de Llano. Non creo que estes concelleiros do PSOE estén excomulgados ou que foran votados a fogueira. Convenios que nos poden gustar máis ou gustar menos. A min personalmente non me gustan nin os convenios nin as modificacións e puntuales. En ese momento cando Promalar adianta 2,7 millóns de euros que chegan ás arcas do Concello e foron invertidos en obras e investimentos. Chega a crise do ladrillo e Promalar solicita que se devolvan eses 2.700.000 e a partir de aí empezan os xogos políticos. O Partido Popular da idea de Santa Rita, o que se dá non se quita e non o devolve os cartos porque o PSOE está en elaboración, alego recurro e non se devolve nada. Outras corporacións con asesores externos con toga aconsellan a devolución dos 2 millóns, o que implica automáticamente que ese recoñecemento e posterior suicios dos intereses que agora están a pagar. E así e botas as culpas a outros. Que fácil é gastar os cartos que non son de un, e así estamos, Cangas e nós. Podíamos falar tamén de eses casi 600.000 euros que este goberno lles pagou os delincuentes do ciberataque. Cantas cousas se podían facer con eses 600.000 euros? Ou podíamos falar dos 100.000 euros que este goberno lle pagou a unha comunidade de propietarios por algunha extraña razón sin recurrir unha sentencia. Cantas cousas se podían facer tamén con eses 100.000 euros? Ou tamén podíamos falar deses 18.000 euros de engrase lavado desa empresa que gestiona o Facebook do goberno. Podíamos seguir falando, pero cando aínda o importante, cando se goberna, facemos cousas boas, malas e regulares. E o consunto final é o que nos vale, ter máis boas
que malas. E nesta legislatura non é que fixerades moito, máis ben sodes un goberno escasito ou en términos matemáticos un conjunto vacío. Por alusións, por favor. Pero como alusións? Como? No, por alusiones, por las mentiritas que acabas de largar sabiendo que yo no tenía... Vamos a poñer orden. Geno, doulle eu o turno si considero, vale. Efectivamente, fixes alusións. Voulle dar turno. Por favor, sé moi breve. Mira, Rafa, por muchas mentiras que quieras decir y por mucho que quieras vender, primero, llevas varias veces diciendo que el PSOE votó a favor de los convenios. Estás totalmente confundido porque se abstuvo. Se abstuvo. En segundo lugar, lo del inventario de bienes. El concejal no ordenó devolver nada. Quien ordenó devolver el inventario de bienes y no dárselo a nadie fue los técnicos municipales. El concejal no se dedicaba a informar obras ni a informar nada, como en otros tiempos, que quien hacía los informes era quien no debía y los técnicos quedaban a ver. Así que, por lo tanto, controla un poquito lo que dices, porque yo no devolví nada que cuente riesgo, ¿eh? Quien lo devolvió fueron los técnicos municipales. Y ahí está la señora jefa de urbanismo, Alfonso Laje, el señor, el otro falleció, que en paz descanse, y cuidadito, cuidadito con las mentiras, porque yo por mi cuenta de riesgo no envié nada. Yo cuando vino el inventario de bienes se lo entregué a quien se lo tenía que entregar, ellos hicieron el informe y ellos decidieron devolverlo. Y nada más. Así que a mí, por favor, no me nombres más en ese tema. Queda suficientemente claro. Señora alcaldesa, el tuvo pois 2 turnos, non quiso actuar nun deles, e actuou pois no último, e eu fun punto a punto, fun cumplindo os meus tal. Pídolle que me deixe solo un par de minutos. Non, pois un minuto solo. Lle pido un minuto. Non pasa nada. Próximo pleno traerei a acta donde eses 3 concelleiros do Partido Socialista aprobaron ese plan xeral. Non se preocupe, porque como se suele decir, o que son os papeles falan e as bocas calan. E outra cousa máis, se usted non foi o que devolveu o que foi o informe do inventario, tamén minte o señor periodista. Mira que suelo traer moitas veces recortes de prensa. É raro, porque tamén saliu da súa boca que foi vostede quen devolveu o inventario de bens. E aparte o dixo aquí e sacou peito del. Non vamos a... veña, vamos a respetar Pensei que me iba a os sacar turnos. Samantha Fox. Xa está. Rafa. Señor Soliño, señor González, vamos a manter a orden. Sí, vamos a manter a orden. Geno, por favor. Veña. Por favor. No, vamos a manter a calma e vamos a ter a festa en paz, por favor. Ben, na verdad que non iba a intervir, pero bueno, xa que me das a oportunidade. Pero bueno, así xa me das pé para intervir. Ben, solo quería decir, primeiro, hai que repasar as cifras antes de dalas, porque hai cifras das que deches que son erróneas. Aparte deso, vexo que tedes moito empeño en decir que se pagou esa sentencia por capricho. E eu digo, primeiro, vale, ben, vale, pero dades a entender que había outra alternativa para o Concello. Ben, os xuristas dicen que non. Primeiro por unha parte, e despois hai unha cousa que se chama facer unha boa xestión e ter sentido común, porque digo, o Concello estaba xerando uns 400 euros diarios de intereses, entonces o lóxico, e vos estou segura que se estuveras aquí faríades o mesmo, o que non queres é cavar un buraco cada vez máis grande para o Concello no que vives, porque basicamente logo te vas a quedar con cero capacidade de investir. Entonces, o lóxico era facer frente, eu xa non vou facer todo ese repaso histórico, pero facer frente da situación coa que nos encontramos e por fin sacala do medio.
para que o Concello poida por fin seguir avanzando. E eu creo que é un nudo gordiano que se desfixo, que había que facelo en algún momento. Eu creo que eso era o responsable. Por aclarar, nada máis. E vamos a votar entón a moción. Votos, espera de que lle dou aquí. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben. Sí, no, pero votas igual. Podes votar igual. Sodes 10, Vitoria votases a favor, non? Pois queda aprobado con 11 votos a favor. Vale, pois entón damos paso ao cuarto punto da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre o Plan Global de Actuación nas beirarrúas do municipio. Doulle paso entón o propoñente a señor Fran. Moi boas tardes a Soliño todos. Vou a expoñer os motivos desta moción son os que o estado de deterioro das beirarrúas do pobo de Cangas está chegando a unha situación límite. Aínda que o goberno deste pobo se dedican exclusivamente a vender actuacións futuras nos medios de comunicación, o certo é que están moi afastados da realidade das súas responsabilidades. Que as lousas das beirarrúas se atopan levantadas e rotas na maioría das estradas do municipio non é un feito novedoso, senón que corresponde á falta de mantemento e dos anos de abandono destas instalacións. Levamos moitos meses recibindo queixas de persoas afectadas por este abandono. Son múltiples as visitas aos centros sanitarios, caídas e danos físicos causados polo mal estado das beirarrúas. Polo tanto, a nosa proposta de acordo é a seguinte, 2 puntos. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal para elaborar de forma urxente un plan de actuación global sobre todas as beirarrúas do municipio. E segundo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a iniciar xa traballos de reparación nas beirarrúas que se atopen máis deterioradas. Ben, pois entón abrimos a primeira quenda. Señora Prieto, señora Portas. Desde a Alternativa o único que queremos facer é unha proposta, poñede soamente beirarrúas, e a rúa real non é que teña beirarrúas, é que está toda levantada, é dicir, entonces, ao lado de beirarrúas poñer e rúas do casco vello ou como lle queirades poñer, o sea, non solamente estamos falando de los setas, entendo eu, bueno, da beirarrúa tal como a entendemos ou a interpretamos todos, entón sería boa engadirlle aí algo, simplemente iso. O propoñente pode decir si aceptan e como quedaría redactado. Vale, está ben, pero tedes que concretar o texto tal e como quedaría. Todas as rúas, engadir todas as rúas do cancelar, que non teñan, digamos, É zona histórica, poñemos, ou zona bella, como queirades. Ben, seguimos. Turno para o señor González. Bueno, o das mocións a min pareceme ben que se arreglen todo, pero tamén hai que dicir o que xa está arreglado, porque a calle Atranco, a Avenida de Vigo, parte, os traballadores están reparando as baldosas e losetas que están feitas, no casco antigo fixéronse algunhas actuacións, no Forte, e seguirán arreglándose outras pouco a pouco, porque non hai... Son tantas, como ben dice, que necesitase tiempo para ir reparando pouco a pouco todo. Nada máis por ahora. Bueno, sen dúbida no que estamos de acordo é que as beirarrúas estiveron abandonadas durante moito tempo. Pero a día de hoxe este goberno leva actuado en melloras de mobilidade en múltiples rúas. E ademais, bueno, algunhas dixoas o señor concelleiro de Deportes, ademais,
están redactados os proxectos para o entorno do centro de saúde ou da primeira fase venida de Bueu, por exemplo, entre outros. Sei que algunhas obras realizadas danlles alerxia, algunhas das que se fixeron, por exemplo, Longán, pero fixeronse tamén. E a mellora de mantemento das beiras rúas é evidente. Que, así tamén como evidente, é insuficiente, por suposto. Hai que ter en conta tamén o retraso acumulado neste tema. Estou seguro de que nos respeta, por exemplo, por un único exemplo, a Avenida de Bueu, vostedes votarán a favor dos fondos para o proxecto, xa que están tan preocupados e é tan necesario actuar nunha zona como esa, por exemplo. Estou seguro de que votarán a favor dos fondos para o proxecto, polo menos, para non contradecirse coas mocións como esta que presentan. O propoñente. Boas tardes outra vez. Señores concelleiros, eu de verdad, aquí parece que os que traer unha moción parece que é algo malo. Nós traemos unhas mocións, sea esta, sea outra, un pouco para, de alguna maneira, pois que a xente se entere, vostedes tamén que se enteren, denunciar de alguna maneira, non denunciar expresamente, pero para que se fagan ou se corrijan certas actuacións. Oindo o señor Eugenio, parece que, bueno, sí, arrensamos aquí, arrensamos alá, o señor Iglesias acaba de decir que levan moito tempo, xa non digo anos, sin arransar, ou mantemento. Porque eu creo que unha das situacións máis icónicas que pasa neste concello é que aquí non hai mantemento en nada. Instalacións deportivas abandonadas, culturales abandonadas, carreteras abandonadas, beirarrúas abandonadas. Entonces, claro, un se pregunta, quen ten que arrensar todo isto? Pois eu creo que os que gobernan. Se están aí vostedes e teñen maioría, será para arrasar. Porque aquí o decir, no, que leva moito tempo abandonada. Bueno, pois habrá que tomar medidas. Digo eu, digo eu. E o estado é tal, calamitoso, porque é calamitoso. Decía a señora Vitoria, por poñer unha calle, iban a nombrar. Hombre, claro, vostedes suben para a calle Real, suben a procesión, seguramente, pero dai para arriba non pasan. Bueno, pois desde a calle Real hasta arriba teñen que mirar como está. Digo esa por poñer, digamos que é máis a general. Eu non sei se se dan conta, pero creo que botarlle a culpa aos demais, vostedes están aí por algo. Tendrán que tomar medidas. E se non, pois, non sei que fan aí. Váyanse, me refiero. Oye, se vostedes non toman medidas, tendrán que marchar. Digo eu, porque parece que lle botan a culpa aos demais. Non, é que leva moito tempo sin arranxar. Hombre, para que están vostedes aí? Entonces, en todo caso, nos denunciamos e traemos mocións, ainda que lle moleste o señor Geno, vostedes traen menos, ou ninguna, nos traemos un pouco por país, para denunciar. En este caso, hai moito que denunciar, como decía antes. Hai cousas que son lamentables, por decir unha moi así que miramos todos os días, sobre todo os viernes, e non sei se vostedes van algún día ao Terrado, pero que hai a rotonda esta onde pon Cangas, por aí pasan camións, coches, cheo de terra, romperon o que a rotonda, diante mesmo da banca, se miran á izquierda, e non pasa nada. Leva iso, se non digo 7 meses ou 8, pois abandonado completamente, e non pasa nada. Non hai nadie que se vaya ali e diga, oye, que aquí hai algo que reparar, porque é un desastre. Menuda imagen estamos dando seguramente a xente que ven fora. Bueno, a vostedes que os turistas veñan a Cangas lle importa un pito, por decirlo de alguma maneira. A mí me gustaría un pouco denunciar varias cousas. Por exemplo, que pode ir incluído o carril bici. Está desfeito, pero bueno, como leva así tantos anos, que máis dá? Que o arrense outro. A rotonda da praza que denunciaba, Aragujo Motor, onde está o taller de Aragujo na Pedra Alta. Vostedes miraron ou miran todos os días e pasan por ali, que hai un montículo de ervas, que dices, ti, pero isto parece que leva abandonado 50 anos. Non sei se estaban antes os contenedores da basura ou non sei que había ali, chegan as plantas aquí, diante do Aragujo Novo e onde era Aragujo Vello. Yo digo para ver se polo menos mandan a alguén e así, pois, oye, pois corregimos algo. A rotonda do Misilón, outro tanto, vostedes miran como está a rotonda do Misilón, por aí pasan 50.000 coches, 50.000 camións, destrozaron toda a rotonda, pero nadie arranxa.
nadie arranxa. Mais, Alameda Nova, na cal, pois como no atrio de Cangas, pois caen centos de personas, bueno, non digo centos, pero caen personas que teñen que ir ao centro de saúde ou poden denunciar o Concello, porque poden facelo. Outra das cousas, Alameda Nova leva abandonada, pois, como decía o señor Iglesias, moitos anos. E despois quería tamén, porque non é cousa só das baldosas, é da limpeza tamén. As beirarrúas necesitan limpeza. Hai beirarrúas que crecen as ervas e están aí abandonadas. É dicir, todo é un cúmulo de circunstancias. E depois volvo a repetir desde aquí, porque creo que é o momento. Hai que tomar medidas, e non sei cales poden ser, pero hai que tomar medidas os venres no aterrado. O que non pode ser é que cando ti chegas a Cangas ás 2:00 da tarde, Cangas está chea de papeles, de broza, de plásticos, que todo iso vai ao mar. Lévono denunciando xa fai moito tempo, pero bueno, como sempre, non se fai caso. Porque eu creo que non é tan difícil decir a xente que está ali que colle unha caixiña e que vaya metendo toda a porquería. Pois non, que o recollan os basureros de Cangas e que o que non poidan recollelo, pois vai ao mar. E depois somos tan ecológicos. E bueno, termino este momento dicindo que tamén, aparte, bueno, me estou referindo tanto aquí no centro como no rural. Me refiro que hai que pasar por o rural de vez en cando tamén e mirar que, bueno, pois as aceras tamén, ou as beirarrúas do rural tamén están como están. De momento, nada máis. Abrimos entón a segunda quenda, señora Prieto. A mí gustaríame que a Diputación e máis a Xunta arreglaran as carreteras, porque mira, chegou a Diputación, arreglou hasta onde empeza Pinténs, e Pinténs e Vilanova non se pode pasar cos coches tampouco. E hai en Vilariño, ali xunto á farmacia, hai un burato, hai un montón de tempo que os coches tamén poden ir abaixo, o sea que é verdad que hai que arreglar as beirarrúas, nadie o discute, pero a Xunta e a Diputación tamén que fagan o seu traballo, De momento, nada máis. Señora Portas. Señor González. Pois, si, eu alégrome desde logo que lle cheguen as queixas sempre a vostedes e veñan vostedes aquí a dicir buraco aquí, buraco alá, pero nunca lle chegan ningunha queixa da Diputación para vir aquí e dicir, oiga, mándelo usted un escrito a la Diputación e a Xunta de Galicia para que arreglen isto e isto. Porque recórdolle, señor Soliño, que o ano pasado, nas festas de Darbo, tuvo que limpiar todas as eras de ervas o Concello de Cangas, non a Diputación, ni a Xunta. Nada máis. Señor Iglesias. Bueno, señor Soliño, teño que recoñecerlle un mérito habitual cando presenta e cando defende unha moción, que é convertir o tema de que se trate nunha mezcla de un montón máis de temas. É que estamos falando de beirarrúas e acabamos falando de absolutamente todo. Recoñézolle ese mérito, é impresionante cada vez que defende unha. Pero o problema que ten iso é que acabe vostede falando de un montón de carreteras que non son de ámbito municipal, por exemplo, algunhas das que dixo, ou que, por exemplo, nunha desas que a carretera non é de competencia municipal, pero a beirarrúa sí é de competencia municipal, como, por exemplo, ali a entrada a Avenida de Vigo, que vostede mismo dixo, o do taller, non sei se pasou hoxe ou onte tal, e non sei se dá conta de que ali se está traballando nesa beirarrúa, arranxándoa. O Concello está arranxándoa. Sí, efectivamente. Entón, quero dicir que si se fan os traballos neses mesmos sitios que vostede di que non se tocan. Ao final, eu dou un consello, intente ceñirse un pouco máis ao tema da moción e así o mellor non conta historias que non teñen nada que ver con a moción e que acaban deixando un pouco mal desde o meu punto de vista. É un consello que lle dou gratuito, gratuito. Nada máis, gracias. Pois pecha o propoñente. Pois pecho eu. Señora Aurora, mire, eu creo que son o único concejal, e creo que o repetín fai un mes no último pleno, nunha moción que trouxemos,
que dicen sempre que Xunta, Diputación e Axuntamento, caña os tres. E lle vou dicir unha cousa, mire, vostede di que eu veño aquí e non me meto coa Xunta. Sí, señor, a Xunta as súas competencias é que as arranxe, e que ten que arranxalas. Pero parece ser que nós, como non falamos da Xunta ou da Diputación, cando non, como vostede dice, e lle vou dicir unha cousa, vostedes ten que facer os seus deberes. Estamos falando de beirarrúas do Concello de Cangas. Eu creo que as beirarrúas, polo que sei, tenas que limpiar o Concello. Vostedes están sempre con, por poñer un exemplo, a Rotonda do Gordo. Rotonda do Gordo, a rúa. Según vostedes, iso da Xunta. Teña que limpiar a Xunta. Non, hai un convenio onde se di que esas beirarrúas, ese trozo foi feito pola Xunta de Galicia, pero o mantemento, eu de toda a vida, mentre estuvemos de goberno, sempre se limpiou e sempre foi o Concello. Pero vamos a ver, pero esta moción é das beirarrúas. Pero se quere falar das carreras... Xa sei, pero eu vou dicir unha cousa. Mire, ainda me fai máis espacio. É que se falamos das carreteras, xa é un desastre. Se vostede fala de un bache concreto, os miles que hai en Cangas, miles, que ainda non empezaron. Empezaron por a zona miña ou por Darbo, eu non mirei. Hai carreteras que están, pero completamente desfeitas. E o que eu comentaba o señor Iglesias, eu volvo a repetir. Non vale en moitos casos emparchar. Non vale. Eu non sei que presuposto van vostedes a ter para arranxar todo iso, pero hai carreteras que hai que asfaltar. E lle vou dicir unha cousa máis. Tamén, a parte do tema do aterrado, que me difurco, que non sei que, lle vou dicir unha cousa máis. Mire, eu desde aquí quero tamén dicirlle a empresa da auga, para que entenda todo o mundo, o que non se pode abrir, porque a veces os baches non son producidos só por o paso dos coches. Mire, eu teño ali na miña casa, puxeron fai 2 meses unha cañería que entra por unha casa para meterlle agua. Bueno, saben vostedes que como está aquilo? Aberto, os meteronlle unha area fina, pero bueno, queda así. Ni emparchan. Eu estuve cun dos chavales, oye, non vades a arranxar isto? El me dixo, no, coa chuvia, hombre, levamos un mes sin chover, e os coches, pois rompendo as rodas, que máis dá? Total, lle digo iso nese sitio. Eu creo que repetín aquí a última vez, vayan vostedes por a zona de Sierra Poniente, donde tiña o Madaleno antes o bar. Vayan por aí. Cada casa é un surpo. Conecta aquí, conecta ali, os coches, bum, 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 bum. Como paga, pois cada un paga o seu. Por iso me refiro, señora Aurora, que eu entendo que as carreteras están, pero hai que tomar medidas. Levamos aquí un mes, falámoslo un mes, eu defendín a moción un mes pasado, e levamos un mes, eu non miro solucións ningunhas. Vale, ese é o problema. Vostede todo se basa na Xunta. Por favor, non vamos a entrar en debates. Pío, por favor, vamos a manter a orde. Bueno, a vosa solución é esa. Mira, eu xa digo, donde podamos botar unha man e denunciar tanto a Xunta como a Diputación, como o Concello, hai que facelo, ni máis ni menos. E que empecen a arrasar cada un o seu. Pero vostedes tamén. Porque con iso de decir, bueno, xa levaban estropeadas, é que parece que non lle importa. A ver, vostedes están aí por algo, joder. A ver, eu non entendo. Parece un pasotismo, parece como si todo... E depois oindo o señor Iglesias é como... Bueno, parece que Cangas vai maravillosamente. Perdón, Iglesias non, o señor Geno. Parece que Cangas vai maravillosamente. Pois eu creo que vostede está na calle bastante como para oír de que de alguna maneira faltan un montón de cousas, en este caso que son máis urgentes. Fran, eu xa teño aquí como 9 minutos. A parte de outra, bueno, non me dixo vostede. Sei, non quería cortar. Non me dixo vostede que tiña que acabar, Pois vai acabando. Sí, porque así vostedes como non teñen nada que presentar, que máis lle dá? Como vostedes non presentan nada, así nos vai. Bueno, veña, non vamos a empezar a facer voces todos a un tempo. O único que vos digo que hai que poñerse de alguma maneira as pilas. Sí, home, nada máis. Xa o deixaches claro. Ben. É unha risa, señora Xiana. Fran, señor Soliño, por favor, xa gastou o seu turno, fomos moi xenerosos. Deixádeme facer un par de apuntamentos e pasamos a votación. Primeiro, vou a facer un apuntamento que era o que estaba esperando o señor Soliño antes.
que con 3,5 millóns que se van a gastar en este mandato en pagar pro malar, poderíamos ter reparado moitísimas beirarrúas, que os primeiros preocupados somos nós, porque os que están aquí dando a cara para ben e para mal somos nós. Así que non creo que lle doi a máis a usted, que igual usted de noite ata o celebra, pero nós non. Segundo, eu creo que falta moita pedagogía, porque cando se ven aquí a maioría dos nosos veciños e veciñas, e me parece moi máis que comprensible, moitas veces veñen a petar o Concello, con toda razón, pero non son conscientes de quen é a titularidade das vías. As vías principais de Cangas son autonómicas e vostedes que recoñecer que leva Cangas abandonado décadas e iso é unha realidade que se demostra mirando os orzamentos da Xunta dos últimos anos e anos e anos, non é algo que eu estou inventando. As seguintes rúas estradas máis importantes son as da Deputación e por último quedan as rúas do Concello. E moitas veces, ao final, como por exemplo se fará na Avenida de Bueu, acabamos destinando parte do orzamento municipal en reparar cousas que son verdadeiramente de titularidade autonómica. E as rotondas, por exemplo, que falaba de sí, efectivamente, tamén as está limpando o Concello. O convenio ese o que facedes alusión, bueno, a ver se algún día por fin podo velo e darvos a razón. De momento, como non o vin, non vos vou a dar a razón en eso tampouco. O Concello vai avanzando cos recursos que ten pouco a pouco e intentamos xestionar o máis prudentemente que podemos. Saneamos o Concello, agora teremos disponibilidade e intentaremos arreglar co que hai o máis prioritario. Esa é a planificación que ten o Goberno. E se está arreglando agora unha beirarrúa, como comentaron, na Avenida de Vigo, que é unha que é de titularidade autonómica, e tamén na Rúa Tranco, que esa sí é de titularidade municipal. E se van facendo reparacións na zona bella constantemente, porque aí o que hai que facer é mantemento, se van estropeando pedras e se van reparando, igual que se fixo, por exemplo, na entrada a Síngulis. E como eso, moitos outros exemplos, pero hai que ir cambiando pouco a pouco. O que non se pode é que chegar aquí con unha moción, facer un totum revolutum, de repente pedir algo que o mellor que fai falta para facer todo eso ter disponibilidade de 10 millóns de euros. Todos sabemos aquí que non os hai. Entonces, por favor, plantexemos cousas que sexan posibles, que sexan realizables, e non parece que estamos aquí a traer as cartas dos Reis Magos todos os plenos. É o único que vos pido. Sen máis, de todas maneiras, pasamos a votar, que aí encima vamos a estar de acordo. Primeiro temos que votar, engadir no texto do punto primeiro, remataría dicindo sobre todas as beirarrúas do municipio, todas as rúas da zona bella, que era un pouco aceptaba que quedase desta maneira. Entonces, vamos a votar esta proposta que fixo Vitoria e que aceptou o propoñente, e logo votamos a moción completa. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Bueno, pois ben, a ver, pois repito. Bueno, da igual, é irrelevante. Repito porque xa non me quedou claro. Votos en contra. A ver, votos en contra, abstencións, entón, e votos a favor. Estades votando. No, simplemente vos confirmades que aceptades e hai que ler o texto, pero sempre se fai así. Se vota o que propón a emenda e logo a moción completa. No, Vitoria iba a votar a favor, non? Solo fastidiaría. Ai, no, a ver, veña, vamos a volver a repetir, de verdad, a inclusión do texto de Vitoria. Claro, eu entendía que sí. Sí, non? Votos en contra, abstencións. Veña. E votos a favor. Entonces, 10, 12. Queda aprobada o engadido con 12 votos a favor. E agora sí votamos a moción completa. Veña, votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada entón a moción por unanimidade. Vale, pasamos entón agora ao punto 5º da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o plan de tráfico para a parroquia do Ío.
Boas tardes, noites a todas e todos. Pois un ano máis vémonos na obriga de solicitar unhas medidas que son máis que coñecidas por parte deste goberno. Ainda que non parezca, pero bueno, creo que eso transmitimos en varios anos a presentación destas mocións. A ninguén se lle escapa que a parroquia de Ío ten serios problemas co tráfico no entorno das praias. As veciñas e os veciños das aldeas máis próximas aos areais levan anos pedindo que o Concello se implique en axudar para que non teñan que sufrir o poder sair da casa, poder sair a pé ou cos seus vehículos, para poder camiñar sen medo polos viais máis preto das playas. Pero dentro do Concello parece que non lles importa moito esta situación. Cada ano chegan máis tarde para buscar solucións e solucións moi puntuais e moi determinadas. Dende o Partido Popular de Cangas levamos anos exixindo que o goberno se poña a traballar por un plan completo que abarque toda a problemática e da actuación en materia de mobilidade, que minore os efectos negativos que causa o aumento exponencial do tráfico na temporada estival na parroquia do Ío. A maiores solicitamos que mentras non se finalice e se poña en funcionamento este plan conxunto, que levará un tempo, se deben establecer medidas coordinadas cos distintos colectivos sociais, as asociacións de veciños, cos grupos políticos e, sobre todo, tamén cos corpos de seguridade, a Garda Civil e a Policía Local, para que estas medidas estén asumidas con tempo suficiente por parte de todos e de todas antes do inicio do verán, polo que consideramos necesario falar a estas alturas do ano desta problemática. Non é de recibo que se intente explicar aos veciños no mes de xullo e agosto que o goberno de Cangas non ten capacidade para buscar solucións a este problema, que se lle fai o problema demasiado grande. O que hai que intentalo é con meses de antelación. Tiveron tempo suficiente estes anos atrás para ir traballando pouco a pouco no asunto, pero hasta a data non demostraron ter ningunha vontade en entrar no fondo da cuestión. Cada verán no seu inicio publicitan a bombo e platillo ideas deslavazadas, sin conexións unhas con outras, e ao final nin esas mesmas se levan a cabo. De 10 que venden, unha ou dúas como moito. É destacar, en concreto, o que sucedeu no ano 2025, que dende a alcaldía deste Concello se fixera xestión para conquerir unha liña de autobús pola tarde, coa intención única, entendemos, de prestarlle un servicio aos visitantes e aos turistas. Desgraciadamente, este feito provocou un forte enfado nunha boa parte importante da veciñanza, que levan anos demandando unha maior frecuencia nesas rutas, na parroquia do Ío e no transporte público, durante todo o ano. E non entenden por que as señoras alcaldesas só se molesten xestionar o aumento do servicio para as persoas que visiten os areais sen buscar solución ao problema e se considera unha medida discriminatoria, sobre todo, cara aos veciños da parroquia. Por todo isto, desexamos que no verán do 2026 non se repita un ano máis esta situación, polo que pensamos que o Concello de Cangas se debe anticipar con tempo suficiente para actuar sobre o problema. En primeiro lugar, aínda que sone a broma, pero é moi triste, o primeiro punto, a cumprir o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a cumprir as mocións aprobadas en pleno, porque non se lle fai nin puñetero caso. En segundo lugar, a elaborar un plan de tráfico para a parroquia do Ío de forma consensuada cos distintos grupos políticos e colectivos afectados. Nada máis por agora. Moi ben. Peche o micro, por favor, grazas. Antes de dar paso á primeira quenda, só vou facer unha puntualización. E é que o Plan de Transporte de Galicia é da Consellería da Mobilidade da Xunta de Galicia. O Plan de Transporte non o diseña a Alcaldía de Cangas nin ningunha outra alcaldía. A Xunta de Galicia nos veráns permíteche facer uns anexos engadidos, reforzo de algúns servizos que xa lles chaman eles, que é para ir a praias. A ver se agora vai a usted a pensar que os servizos de transporte que hai no Concello de Cangas os deseñou nin esta alcaldía nin ningunha outra, vamos, quero dicir, ni siquiera ese reforzo que fixeron respondía a todos os servizos que esta alcaldía e este goberno puxo encima da mesa, pero a Xunta de Galiza decide do que se lle pide o que outorga.
Entonces, non vai a ser agora que vai a quedar aquí a idea de que o reforzo que propuxo a Xunta de Galiza era da Alcaldía de Cangas, faltaría máis. Vou a abrir entón a primeira quenda para a señora Prieto, se quere participar. Non? Señora Portas. Ben, bueno, este é un tema recurrente todos os anos, ben? E é recurrente porque, evidentemente, a solución non é sinxela, senón xa se houbera feito fai moitos anos, porque pasar pola alcaldía, pois pasamos todos os partidos que estamos aquí sentados, ben? Cal é a parte que a alternativa quere deixar claro? Bueno, no goberno anterior, en 2 anos, se fixo un borrador de plan que a ningún dos partidos que estaba aquí sentado lle gustou, co cual se levaron a cabo 2 obras no IO, co cual se executaron e se remataron 2 obras no IO que estaban incluídas nese plan, eso en 2 anos. Pero ahora levamos 3 anos e unha emenda, ademais, os orzamentos con orzamento incluído para mellorar ese plan de mobilidade, xa que decían que non lle gustaba. Pero resulta que ninguén presentou por que non lle gusta, nin sequera se avanzou, nin se executou ningunha obra máis, nin absolutamente nada. Ben, bueno, pois Vilanova, ou se busca unha solución alternativa que era que marcaba o plan, o a nado non van sair este verán. Ese é un problema. Non o resolven con papéis, pero que tampouco, se non existen papéis, non existen obras. Se non existen obras, non existen solucións. E poñer unha bolsa a señales de tráfico non é unha solución, non é un plan de tráfico. E poñer un policía pitando no cruce tampouco é unha solución ni un plan de tráfico. Entón a pregunta é, se o plan inicial borrador, porque ten, ademais, otorgado nos orzamentos durante 3 anos unha cuantía para melloralo, non houve unha reunión, ni siquiera para melloralo, non houve unha proposta de execución de ningunha obra máis para mellorar a mobilidade do IO, en 3 anos, que nos vamos a volver a limitar o de todos os brans. A bolsa de plástico e o policía local silbando, tendo un problema grave, que non temos corpo da policía local para atender todo, ademais do silbato. Entón, a pregunta é, por que nestes 3 anos non se nos volveu a xuntar, non se fixo propostas para mellorar ese plan, cando, ademais, os orzamentos recoñecen esa cuantía para melloralo, ou, en todo caso, se non lles gustaba, que obras estaban previstas para facerse que non se executaron, porque non existe absolutamente nada. Entón, nos temos curiosidade de que nos respondan a todas estas preguntas. Ben, señor González, señor Iglesias. Bueno, un ano máis, como vostede di, a mesma moción. Na propia moción xa indica todos os anos que foi presentando o mesmo, ten vostede toda a razón. Compartimos a necesidade de ordear a mobilidade nos accesos ás praias. O que non vemos nesta moción ni nas anteriores son propostas concretas, viables. Neste tema, o PP pode presumir de acumulación de mocións e de ausencia de solucións. E vostede presume de todos eses anos que presentou esta moción, pero iso non é un plan. En canto a actuacións concretas, non propoñen absolutamente nada. Simplemente que se faga un plan de tráfico. Como ten que ser, 0 propostas. Sobre o autobús que quería comentar, xa o explicou a señora alcaldesa, así que non me vou meter máis. Dentro dunha semana, decir que dentro dunha semana hai unha reunión con mobilidade da Xunta na que volveremos un ano máis tamén nos a repetir o do ano pasado con eles, que queremos unha mellora na frecuencia dos autobuses, pero que evidentemente o que se fixo ano pasado, a iniciativa de mobilidade da Xunta, non é suficiente, non responde nin a necesidade de deixar turistas, por decirlo de unha maneira, fora das praias, ni responde, como vostede di, a necesidade dos veciños do IO, sobre todo, porque en Aldán hai máis frecuencia de autobuses, para comunicarse co centro, efectivamente. Pero nos iremos o luns que ven, se non me equivoco, día 13, a mobilidade da Xunta a solicitarlle o mismo, efectivamente, que xa lle solicitamos o ano anterior. Aumento de frecuencias real e adecuado para as necesidades da parroquia. A ver se esta vez o fan. Decir que nestes anos, sobre todo o ano pasado, xa fomos poñendo en marcha algunhas medidas que se demostraron eficaces. Por exemplo, o ano pasado, unha medida que funcionou ben e que ampliaremos
é o valado de certas rúas de acceso ás praias. Por exemplo, en Pinténs. Ou a limitación de acceso a determinadas rúas só para residentes, que pretendemos aumentar tamén. Estamos de acordo en elaborar un plan de tráfico. E esta proposta, que lle conste, está en marcha, a do plan de tráfico. E será consensuada, unha vez que teñamos un borrador, como vostedes piden, cos grupos e cos colectivos veciñais. Ao mellor, cando se presente ese borrador e se leve para consensuar con vostedes, entre outros, pois aparecen algunhas propostas reais do Partido Popular, que por agora nas mocións non están. Gracias. Ben, pois remata o turno o propoñente. Ben, empezando pola intervención da señora Portas, decirlle que faltouse a verdade en certas cousas. En concreto, falando do PEMUS, o documento que se nos presentou a nós, non sei se existía outro, non tocaba para nada as parroquias, era única exclusivamente medidas para o casco urbano. Por eso, ese documento é a queixa global, non só do Partido Popular, sino global de todos os grupos políticos, que non somos os malos. A ver, por favor, non vos poñades a falar entre vos. Si Ainda quere queda outro fala ela e turno. despois sigo. Vitoria, logo se queres. Na reunión que se presentou aquí, quedou demostrado que había unha serie de medidas globais sin ningún tipo de concreción e despois as poucas medidas concretas que había afectaban única e exclusivamente o casco urbano de Cangas. Ese era o documento que había. Que a maiores fixera algunha actuación física de inversión nalgúna das parroquias neste sentido, non estaban para nada contempladas nese POMUS. Polo menos no documento que presentou vostede. E así o observaron tanto o Partido Popular como os demais grupos e como os colectivos veciñais de todo tipo. Non é cousa nosa solo. O rexeitamento foi total. Que se podía seguir traballando nese documento? Lóxicamente. Non é que se pudera, é que se debía seguir traballando. Era unha necesidade e sigue sendo con máis premura cos anos que pasaron. A señora alcaldesa, voulle facer unha pregunta porque o mellor meto a pata e pidolle disculpas. Fixo vostede algunha xestión ou non coa Consellería para conquerir unha mellor frecuencia para transporte nas playas no verán pasado? Claro que fixo. Entonces, como di que non fixo? É o que dixen eu. Non, o que lle digo é que o Concello pide e a Xunta outorga o que lle considera oportuno. Non, pero eu foi o que dixen, que vostede se molestou en xestionar a posibilidade de conquerila. Claro que me molesto en xestionar, claro, para conseguir máis servizos, para os veciños, para as que veciñas, conqueriu... e ata para os visitantes, que decides que non que oidamos nin queremos. E o que conqueriu foi encabronar e cabrear os veciños da parroquia do Iro, con esa medida. Ben, E que a mellor se a Xunta puxera os servizos que se lle pediron non estarían tan encabronados, porque non lle puxeron o servizo de regreso, sabe? E iso foi unha decisión que tomou a Xunta de Galicia, non a Alcaldía de Cangas. Seguro que o tomou a Xunta de Galicia? Como lle digo, o plan de transporte o diseña a Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular. Entonces, decide que servizos pon ou non, e que de feito podería poñer o que quixera, incluso que este Concello non lle pedise nada. Señora alcaldesa, eso é así. Temos todos máis de 18 anos. E se me quere entender, enténdeme ben. Bueno, a realidade, podemos estar falando dunha cousa ou centrarse nesta anécdota, porque non deixa de ser unha anécdota, como ben falado, pero a realidade é a que non existe ningún plan global e agora, a un ano das eleccións, despois de 3 anos, dinos o señor Iglesias que debe ser o novo concelleiro de tráfico pola exposición que fixo e que el mismo vai a presentar unha proposta aos demais grupos, como nos trasladou. Pero falou vostede como se a presentara vostede, entonces creo unha confusión, perdón pola miña interpretación. Que ahora sí vai haber un plan global para traballar nese sentido. Os 3 anos anteriores, polo que fora, non se fixo nada. Pero bueno,
A realidade é que podemos esperar deste goberno que celebra na segunda quincena do mes de xuño unha xunta local de seguridade para estudar as medidas a tomar respecto aos plans de tráfico dos areais do IO. En esa xunta de goberno da localidade, o propio subdelegado do goberno exixiulle medidas ao Concello, que non estaban facendo o seu traballo. E o único que serviu, como se trasladou o día 17 a todos os medios de comunicación, é para discutir a eterna disputa sobre a asignatura dun convenio que aclare de quen é as competencias en materia de regulación do tráfico, si da Policía Local e da Garda Civil. E que se nos traslada a esa data, a 16 de xuño, xa emplezada a temporada estival, que se iba a elaborar unhas bases e un convenio, unha planimetría para aclarar esas dudas. Cal é a nosa sorpresa? Que dixemos, bueno, pois 15 días, 20 días, ata a primeira semana do Pío, mes de vai agosto. rematando, que logo ainda queda outro turno. A primeira semana do mes de agosto non temos noticias desa planimetría. E, a maiores, dice que esa planimetría se vai a trasladar a su delegación do goberno para ir elaborando o convenio, que me imagino que se hubo algún convenio se debeuse firmar en outubro ou novembro, en pleno temporada de verán, me imagino. Que podemos esperar deste goberno cando a veciñanza traslada a súa protesta aos medios de Pío, que xa estás comunicación? fora de tempo. Pois, Logo pechas unha última... Vale. Abrimos entón a segunda quenda. Señora Prieto. No, señora Portas. Bueno, solamente decirlle ao concelleiro do Partido Popular que pida acceso ao expediente a visita máis fuerte que a min, que non me dan a ningún, do PEMUS. Isto é como dereito, don Pío Millán. Un interprétano dunha forma e outros interprétano de outra. A cuestión é que non nos valeu para facer a obra de Donón, facer a de Viñó, e Nerga sabe que era o seguinte, co cual os veciños sabían de que iba a obra e están pendientes dela, por iso a reclaman. E o Igresario hasta tivo reunión coa Deputación para esa solución e todo en base a ese plan de mobilidade. Mire, dese que vostedes non recorda que se falara das parroquias. Igualmente lle recordo que vostedes apoiaron unha moción aos orzamentos onde pedían mellorar ese plan e aí doulle toda a razón a vostedes, é dicir, desde aquel momento fai 3 anos tivemos tempo cada ano de meter 15.000 euros nese plan para melloralo parroquia por parroquia. Levamos 3 anos perdidos. 15 más 15 más 15, cada parroquia estaría neste momento cun plan de mobilidade espectacular. E non se fixo, porque con 18.000 se fixo o plan de todo o Concello de Cangas. Eso é o que contábamos nós, 18.000. E ora se implementou 15.000 por ano para cada parroquia, para facelo máis específico, certamente. Pero non se fixo ni ninguna de todas as parroquias. Eu, agora que escoito que, bueno, que van ter reunión tamén co mobilidade da Xunta, o que si lle quero aproveitar para pedirlles, e que se pediu tamén no seu momento, pois que a línea regular IES Carrasco e IES María Soliño fose unha línea regular que viñese de Aldán a Cangas, justamente pola rúa que espero que algún día vexamos arreglada, de Herbello a Madalena, e seguimos esperando resposta. Entendemos, polo que sei, que iso foi antes do verán, entón aí sí que se me daban acceso aos expedientes, non se fixera absolutamente nada máis, entón agradecería que por parte do goberno lle pediran a proposta ao conselleiro de que pasou con eso, porque resulta que todos os concellos teñen esas posibilidades e os rapaces non pagan o transporte para ir aos institutos, porque ahora é gratuito hasta irte de marcha a Coruña. E resulta que hai unha mosca voando por aquí, vou salir así. Menos os rapaces de Cangas para ir no instituto teñen os pais que pagar un transporte público. Entón, bueno, esa proposta estaba encima da mesa do conselleiro, entón, de paso que van a falar de mobilidade, pois eu agradecería, porque a verdade é que o que se moven nesa línea son moitos nenos e nenas. Ben, señor González. Señor Iglesias. Me dá a impresión de que vou acabar esquizofrénico perdido, porque neste caso vou ter que dar a razón ao señor Pío Millán no que dixo sobre a reunión onde se presentou aquel PEMUS. Non sei se despois habería outra versión máis completa como di a señora Portas, que mellor é así, non sei. Eu non estaba presente, non era concelleiro naquele momento, pero creo que nesa presentación, polo que eu sei, sí que lle teño que dar a razón ao señor Millán. E no tema da reunión do luns que ven, o día 13, creo que é luns,
E no tema das frecuencias de autobuses, home, aí sí que, aquí falo de esquizofrenia, unha de cal e outra área. A ver, non funciona así o sistema de autobuses neste país. Non funciona así. É a Xunta a que decide as liñas. É a Xunta que axudica. O mellor, acláreme vostede, que non, vin que dubidaba e non quería entrar a máis detalles. O mellor é que a insinuación que fixo é que quen decide as liñas que se fan non é a Xunta, nin tampouco o Concello. E son a mellor algunhas empresas, non o sei, o mellor iba por aí. Porque como non acabou a frase, me gustaría que me aclarara. Porque se é así, é moi interesante eso. Gracias. Pecha agora Antón o propoñente cun 3 minutos. Ben, señora Portas, podemos estar falando do mismo. Eu a veces son bastante cabezón con algúns temas, trabuco como sigo defendendo e despois pido desculpas. O que teño claro que nesa reunión, como dixo ben vostede, estábamos os representantes de 21 concelleiros, ese de 21, 17 dixeron que non a ese PSON, ou ese PEMUS, perdón, en base única e exclusivamente, sobre todo, a que estaba centrado no casco urbán e que non tiña en conta a mobilidade no rural. Vou a dicir, ao mellor estou trabucado eu, pero eso foi o que sucedeu. Señor Antón, antes, debido a que me estendín en algunhas cousas, non pude contestar a todos os seus comentarios. Díxonos que non traemos propostas. Nunha das mocións que traemos sobre esta materia, no seu día propusemos que se traballara nun convenio coas 3 administracións. Eu creo que é unha proposta que era constructiva totalmente e non fixeron absolutamente nada para verlo. Aí están os feitos. Ata agora, ningún plan. E agora, a falta dun ano de rematar a legislatura, si van a facer un plan global. É dicir, blanco en botella. Si queren, interpréteno a súa maneira. Pero tamén lembrarlle que, ainda que nos, a primeira función é a fiscalización do que non se fai. O goberno sí que ten a responsabilidade de traer as propostas e sacalas adiante. E, ademais, nós non somos técnicos, somos políticos. Decidimos. Non informamos nin asesoramos. Creo que hai de diferenciar unha cousa da outra. Volvemos a resaltar. Falou vostede da aldea de Pintense, en concreto. Hai unha noticia que teño aquí do 8 de agosto, donde os veciños de Pintense trasladaban as súas queixas, en concreto, a través de cortes de tráfico, nos pasos de peóns, e decían que entre elas recoñecen que as medidas do Concello non están funcionando, entre elas as cintas e as vallas, e noticia, xa digo, do 3 de 8 de 2025. E falan, algo se intentó a pesar de que la alcaldesa ya me decía que no iba a servir para nada. Non estou de acordo con iso, e o mellor é un comentario personal de unha veciña pois que interpretou as palabras, pero desgraciadamente non tuveron o efecto que vostede nos quería transmitir que tivera, o contrario. O efecto, en concreto, que foron os que máis se movilizaron este verán pasado, que foron os veciños de Pintense, pois foi totalmente contrario ao que vostede dá a súa opinión. Pero volvo a resaltar, creo que é o momento, se vostedes se ofrecen a preparar un plan global, inda que sexa un pouco tarde, é necesario arrancar, é o momento de facer un plan con todos, cos grupos políticos, cos asociacións de veciños, e empezar a avanzar. Non é sinxelo, ni moito menos, é moi complexo, pero a obriga de nós, en xeral como corporación, e de vostedes, en particular como goberno, é minorar os efectos negativos que se lle está causando ás veciñas e os veciños da parroquia do Ío polo incremento desmensurado do tráfico na zona de vial. E non se pode facer con 2 ou 3 medidas, como están facendo cada ano. Rógolles que convoquen o antes posible a Xunta Local de Seguridade, soliciten a súa convocatoria e se poñan as pilas. Non cheguemos como ano pasado ao mes de xuño que non vai a servir absolutamente para nada. Ou se fai agora no mes de abril ou estamos outra vez nas mesmas. Nada máis.
Ben, grazas pola súa exposición. Simplemente vou a decirlle que xa está solicitada esa xunta local de seguridade que terá lugar no mes de maio. Estamos pechando as datas. Nada, pasamos a votar entonces esta moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Reitero o primeiro punto, para facerse cumplir. Sí, claro. Ben, o sexto punto da orde do día é a moción do Grupo Mixto sobre a protección da Lagoa de Masó. Doulle paso á propoñente. Bueno, vou proceder soamente a ler a propia moción. A Lagoa de Masó constitúe unha das zonas húmidas máis singulares do noso concello. Este espazo converteuse co paso do tempo nun humedal de alto valor ecolóxico, funcionando como refuxio para diversas especies e como punto de parada para aves migratorias. Compre lembrar que durante o goberno municipal encabezado por Victoria Portas impulsouse a solicitude para o recoñecemento do espazo natural de Punta Balea como Enil, proposta na que se incluía o ámbito da Lagoa de Masó pola súa relevancia ambiental, ecolóxica e paisaxística. Este antecedente evidencia o recoñecemento institucional da importancia ambiental deste enclave e a necesidade da súa protección e conservación. Os humidais son ecosistemas de grande importancia ambiental, xa que contribúen á conservación da biodiversidade, á regulación do ciclo da auga e á protección dos hábitats naturais. A súa conservación está recollida na Lei 5 do 2019, así como no Decreto 127 do 2008. Así mesmo, ao tratarse dun espazo situado no litoral, resulta de aplicación tamén normativas de dominio público marítimo terrestre. Recentemente fíxose público o peche da Lagoa de Masó mediante unha instalación dunha malla metálica por parte da entidade propietaria dos terreos, segundo recolle un xornal de data 27 de febreiro do 2026. Este pecho realizouse sen que conste información pública sobre a existencia das autorizacións administrativas correspondentes nin sobre a concesión de licencia municipal para a instalación de dito valado. O Concello, como administración responsable da disciplina urbanística e garante da protección do patrimonio natural local, debe velar polo cumplimento da legalidade e pola preservación deste enclave ambiental. Polo exposto, o Pleno do Concello de Cangas adopta os seguintes acordos. 1. Solicitar ao Goberno Municipal que informe o Pleno sobre a situación administrativa do peche realizado na Lagoa de Masó e sobre a existencia das autorizacións sectoriais e municipais necesarias para a súa execución. 2. Solicitar informe á Xunta de Galicia a través do órgano competente en materia de patrimonio natural ou biodiversidade sobre a situación administrativa do humedal e as actuacións realizadas. 3. Solicitar información á Administración competente en materia de costas sobre a legalidade do peche executado. 4. Garantir que o seguimento ambiental da lagoa por parte dos técnicos especializados e entidades ambientais poda continuar realizándose en condicións adecuadas para o estudo e conservación do ecosistema. 5. Retomar e impulsar as iniciativas destinadas á protección ambiental do ámbito de Punta Balea e da Lagoa de Masó, incluindo o seu coñecemento como espazo natural de interese local. E 6. Dar traslado deste acordo ás administracións autonómicas e estatais competentes en materia ambiental e de costas. Moi ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Prieto, señor González, señor Iglesias. Ben, sobre os primeiros tres puntos, nada que dir, solo que se informará tal como solicita vostedes de si se fixo correctamente ou non. Gostaríame falar moi brevemente do punto 5, que é o da iniciativa para o Enil de Punta Balea. Dicir que xa se retomaron esa iniciativa, incluindo o comenzo de conversas con varias entidades sociais para un proxecto integral que propoñen algunhas delas para esa área e a captación de fondos para poder leválo adiante. Desde o Concello iremos falar directamente coas administracións responsables, xa que, como vostede mesma comentou, o que fixo o anterior goberno para a promoción, para levar adiante o tema do Enil non deu resultado, ata o punto de que, si se consultan os expedientes relativos ao Enil, se ve que nin siquera ningunha administración contestou os requerimentos que vostede lle fixo por escrito. Así que nos, diante das propostas que teñen esas entidades sociais, iremos falar directamente coas administracións responsables, porque está claro que a base de papéis non funciona. Gracias. Turno para o propoñente. Bueno, señora Armelo.
Boas tardes, noites a todos. Ben, creo que todos concordamos no gran interese ecolóxico e ambiental, no, da Lagoa da Congorsa. Todos sabemos tamén que non pode ser non é un espacio que naceu como unha lagoa natural, se fixo de xeito artificial, e aí temos o primeiro problema xurídico que xa coñecen todos. A tramitación do ENIL, bueno, sabemos tamén porque nos veu rexeitada no 23, estamos no ano 26, dende o 23. Creo que se podería haber actuado e se podería haber dado prioridade a isto, pero tamén entendo que non se lle deu. É un espazo que todo o mundo reclama, é un espazo que todos queremos, a parte do seu valor ambiental, que o é. Sabemos que, bueno, é unha zona de todo tipo de aves migratorias, animais acuáticos, que agora mesmo non poden estar por o tema do botulismo, entendemos. E, bueno, iso foi unha das noticias, despois tiñamos o das lentellas. É un espacio que está abandonado por todos os gobernos, abandonado. Se nos encheu a boca e é certo que xurídicamente pois poderíamos ter varias figuras. Escollemos o ENIL, tropezamos nesa pedra e aí quedamos, non? Non demos trámite, non demos máis pasos. Hai outras figuras, podemos tamén expropiar, podemos falar de que sexa unha senda transitada e esa titularidade tamén facela pública. Hai máis formas de, se queremos sacar adiante a lagoa, facelo. Nos sempre defendemos Masó para todos, señor Iglesias, esperamos que todo ese, bueno, esas novedades que nos acaba de dar aquí, que hai colectivos sociais e demais para desenrolalo, esperemos que se conte con todo o pobo, que se faga público de verdade e que sexa algo de todo o pobo, porque Masó así o é, e así se demandou sempre dende a sociedade. Entonces, nos pola nosa parte, bueno, non tropecemos nunha pedra, hai máis xeitos, hai máis figuras xurídicas, plantexemos a posibilidade de sacalo adiante e vayamos dunha vez por todas, todos da man, nada máis. Remata o primeiro turno a propoñente. Bueno, teño que recoñecer que non entendí nada do que se iba a pasar cos 3 primeiros puntos. Señor Antón, non lle entendín, prometido. Me gustaría que mo dixera. Ben, o sea, non se me vai a respostar. Correcto. O deixo para rogo si preguntas igualmente. Repetiremos, se fai un valado de malla con postes de ferro, con hormigón no chan e se pecha o 100% esa lagoa. Que o intente algún veciño na súa veiga. O digo así de claro. Sin permiso municipal. Se estaba facendo un control de botulismo todos os días, diariamente, pola Consellería de Medio Ambiente, non poden acceder a facelo desde o día que se fixo ese valado, porque non se deixou unha porta, nin se comunicou ás administracións competentes de facelo. Fora de que vai polo linde de Costas, pero xa si Costas quere actuar me parece estupendo, solamente actúa cando Cangas intenta encher un pouco de xabre algún camiño dos que cae a cachos. Da igual que sexa unha lagoa artificial, e a nosa lagoa está recoñecida xa como un humidal, temos traballando ali diferentes colectivos ecoloxistas con avistamento de páxaros, porque a educación é o máis importante que podemos nos dar para entender e coidar o noso centro de protección. Non poden facer a súa labor neste intre, pero non pasa nada porque eles pechan. É dicir, me parece algo innecesario esta moción. Tiña que haberse actuado, solamente sabelo, e o sabe todo o mundo neste intre. O que estaba a suceder e o que sucedeu. E como? Ben? Todas as zonas de protección natural do noso concello non se permite facer con vallados. Se fan con zonas de valados en madeira, con sinais dicindo a contorna que están a protexer, e evidentemente hai que comunicar que poida existir risco se se acercan á lagoa, pero non da forma en que se fixo Masó. E a inacción que se fixo o suceder
o que sucedeu. Eso é o que non se debe permitir, e se permitiu. Ben? Reitero, non, é que iremos falar coas administracións e cos colectivos. Levan gobernando 3 anos. Eu gobernei 2 anos, falei cos colectivos e presentei as propostas 2 veces sobre o ENIL. Posiblemente outros o poidan facer mellor, non o vou a discutir. Pero se fixo, non se fixo. Por qué? Porque era importante para a veciñanza, para eses colectivos que defenden ese espazo natural e falado con todos eles. Evidentemente, as administracións son lentas en respostar, outras veces prefiren o silencio administrativo para que tú executes e vai nese linde. Pero que me están dicindo que non tiveron nin sequera a primeira reunión con ninguna desas administracións para preguntar. 3 anos despois. 3 anos despois. Ben, volvo a reiterar. Cuánto tempo van a seguir permitindo que a lagoa estea pechada como está, que siga sin control? Porque, claro, hai unha situación. Os técnicos de medio ambiente non entran a analizar, nin poden rescatar, nin nada de nada. Agora, as aves migratorias siguen parando aí, seguen bebendo aí, seguen contaminándose aí, sin que ninguén faga nada, porque ninguén pode acceder á lagoa. E a prevención, como en calquer outra situación de epidemia, é a máis importante e non se está desenvolvendo. E ademais é confirmado pola propia Consellería que non se pode desenvolver porque non se pode acceder. Levamos así xa meses, entón queremos saber que é exactamente o que se vai facer ao respecto. Ben, abrimos a segunda quenda de 3 minutos esta vez. Señora Prieto renuncia, señor González, señor Iglesias, señora Hermelo. Ben, a ver, non é o mesmo, Vitoria, que sexa artificial ou non, aínda que nos pareza e o recoñezamos como algo, é un humidal, se fose natural non estaríamos agora mesmo debatindo nada disto. Se fose natural, xa directamente sería algo público e non habería ninguén que o pechara, excepto que o pechara o propio Concello, que tamén podería ser. De feito, o Concello requiriu a propiedade que fixera algo e a propiedade pechou. E ninguén se opuso a ese peche. Entonces, bueno, a veces ir a petar a quen nada fai. O certo é que se fose natural, as súas augas xa estarían dentro da rede hidrográfica e xa sería público. Se fose tamén parte do sistema litoral, do que está moi preto, pois tamén teríamos solucionado todo, pero non é. A lagoa nace dun movimento de terras, é artificial, a pesar de que sexa un humidal recoñecido, o seu nacemento é o que nos trouxo a este punto no que xa estamos. E, bueno, como temos este orixe artificial, repito, se pode facer unha declaración de NIL, se pode facer a creación de servidumbres de paso, ou podemos adquirir ou expropiar os terreos. Por que? Pois por interese xeral, que creo que está máis que justificado. O sea, se hai interese en facelo, se fai. 3 anos para negociar, que facemos, señor Iglesias? Se ese, bueno, se esa é a bandeira do seu traballo, dende logo, unha palmada non llevamos a dar na espalda, nin llevamos a aplaudir. Nada de nada, como xa lle dixeron, nada de nada do inventario, nada de nada do pezón, nada de nada para protexer Maso. Nada máis. Pecha entón a propoñente. Ben, bueno, nós temos claro que sí que é un ámbito a protexer, que é un ámbito no que tampouco podemos ensinar a veciñanza que aquí chega calquera, pon un valado sin ningún tipo de autorización sobre calquer tipo de chan cualificado do tipo que sexa e non pasa nada. Ben? Pero se un veciño pecha a súa linde, lle chegamos ali con sanción administrativa porque non hubo licencia de valado. Nin sequera para mover as pedras do muro que lle caían. Entón, esa é a realidade. Se ademais vamos a decir que é un ámbito que temos que protexer, pois a verdade é que aínda nos ganamos máis.
E se ademais lle engadimos que estamos proibindo a posibilidade do control do botulismo por parte dos técnicos de medio ambiente porque non teñen por onde acceder, é que xa temos a tarta completa. Ben? Entón, a cuestión está que se fixo e porque non se fixo. É sinxelo a cuestión. Nós queremos que se abra, evidentemente, que se poñan os cartéis de aviso que serían requeridos, como son en calquer outro sitio que poida ter calquer tipo de perigosidade, si ese é o caso, ben? Pero que se poida acceder, porque sí que é digno de poder seguir exercendo as actividades que se fan nese ámbito. E non facelo desta forma, é dicir, ou é que aquí hai uns de primeira que poden facer o que queiran e hai outros que non o son. Ben? Ou é que aquí, como está vallado ao redor, por riba, non pasan as aves migratorias e non se contaxian coa situación que teñen dentro. A mellor pensamos que como non podemos accedernos, tampouco acceden eles. Pois si se acceden eles. É dicir, é igual que nós protexeríamos, pois, nestes días, o desove da pita en Barra, que, por certo, xa hai un cartel que di que non se pode pasear cos cans en estas datas, pero seguimos exactamente coa mesma situación. Ben, porque tamén é un ben que temos que protexer importantísimo, pois evidentemente nós queremos protexer a lagoa. Se fai así como se fixo? Non. Entón, o que queremos saber é por que non se fixo nada ante a situación que temos neste intre. E, home, 3 anos despois para decidir que vamos falar con algunha administración, pois é un pouco decir que lle importa o medio natural, pois un pouquiño raro, non? Raro, cando menos raro, al menos. Porque claro, é que a anterior alcaldesa non fixo nada. Pero en 2 anos fixo a proposta do ENIL, en 2 anos fixo as reunións coas administracións. E si teño resposta a algunhas, outra cosa que non o teña por escrito. E os colectivos afectados ademais. Entón, o que habrá que reiterar, esperar os silencios que correspondan e demais. Pois xa os leva agotados todos e fora de prazo. O problema é que vai ter que comezar desde cero. Ese é o gran problema, que vai ter que comezar desde cero. E pídolle de verdade que as risas que teño detrás cada vez que interveño é molestísimo. E o digo xa, porque xa non teño claro que se escoiten nos micrófonos. E é constante e continuo. A mofa é constante e continua, en serio. Bueno, pois rematadas todas as exposicións, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada entonces a moción por unanimidade. Están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e das concelleiras. Abrimos o turno de rogos e preguntas. Normalmente comeza a Vitoria. Ben, bueno, as miñas van ser curtas. Primeiro, eu non sei por que si que o Partido Popular se lle responden as preguntas inda que sexa por escrito no seu email, non nos recibimos nada. Ni se me contestan nos plenos nin por escrito. Eso, pois acabo de pedir que se me confirmara fai un anaco cando me dixeron o do Partido Popular que a recibiran eles. Eles a recibiron. En alternativa non existe ni unha sola resposta destes últimos 3 anos de ningunha das nosas respostas. Imposible. Yo digo como me chamo Vitoria, así de claro. Ou ben fixeches rogos ou se non... Eu podo che ensinar, teño... Pois, pedín acceso. Quero Está enviado reiterar. o teu mail de cangas.gal. Non sei se o usas ou non. Pedín acceso aos expedientes onde se me respostaban as preguntas e os rogos. Tampouco se me dá acceso a ningún dos expedientes. Levo desde o verán pasado sin acceso a un solo expediente, a non ser os do pleno. A non ser os do pleno. Pensei que era unha cuestión do anterior secretario porque estaba colapsado, esperei que chegara o novo e fixen outra vez a solicitude o mismo día que chegou o novo secretario, sego sen ter acceso a ningún, a ningún. Non se me dou acceso a 2, non, a ningún. E quero que conste. Ben? Fixen o repaso precisamente porque quería responderlle, bueno, de feito respondín yo que logo me dá outro mail e yo envío outro mail, non teño problema. Se fixo o repaso dos expedientes que pediu, non consta que non haxa ningún ou que non se lle dese acceso, salvo en aqueles casos que ou ben non existe o expediente que está solicitando directamente. Entonces habería que ver outra vez, punto por punto, cal usted considera que non lle foi dado acceso.
Porque a secretaria o estuvo revisando, porque eu lle pedín expresamente, a mí que Victoria sigue insistindo en que non se lle dá acceso. Me consta que se lle teñen dado, porque eu os firmo os accesos a montóns de expedientes. Se algún quedou é porque ou non saben a que expediente realmente ou directamente ese expediente non existe. Comunícolle, hasta o verán tiven acceso a todos os expedientes. A anterior secretaria, cando non existía expediente, dicía que non existía. Non teño tal resposta e non teño ni que existe, nin que non Pois existe, non sei nin si- acceso, nin non acceso. Podo enseñar a miña carpeta de Non sei se lle registro de deron acceso. resposta, pero sí que me consta Non de que os teño que resposta de ningún existían tipo. foi dado o acceso. Pois eu Si dígollo algún, así. é lo que me dixo, se algún non foi dado acceso porque non existía. Digo porque o vin expresamente con ela. Pero dá a casualidade que del dobrar non se me dou acceso a ningún e algún é incluso de algún pleno anterior, co cual sí que existe. Pois non, o sea, entonces o volveremos a ver, insisto, porque me dixeron non que teño estaba problema todo tampouco atendido. en velo aquí, pero xa Claro. lle digo que a ningún. O verei con Ben. secretario actual outra vez. Nada, comunicar, pois eso, que entendemos que o alivio da praia de Santa Marta este sábado foi polas riadas que tivemos neste último mes. Entón nos gustaría saber a que foi debido xa, porque non sabemos, pero se non ten as fotos eu xa se ensino, foi espectacular, pero espectacular, dos alivios máis grandes que tivo esa praia, se miraba ao lonxe, a Mancha. Pedir tamén que, por favor, que lle pidan á empresa do lixo, xa que agora se vai pagar a talejada que se vai pagar, que limpien ao redor dos contenedores, porque non están limpando o que está caindo no chan. É dicir, certamente hai unha parte de civismo que a xente deixa as bolsas fora do contenedor, entón veñen as jaibotas e os gatos, e está que dá pena. Principalmente a Avenida de Coruña neste intre, pero existen en máis zonas. Ben, o chan sí que é ao redor dos contenedores, competencia da empresa do lixo, así o pon o contrato. O lavadoiro de Coiro, ao lado xustamente da biblioteca, ben, limpiaron por ali, pero as silveiras que estaban metidas entre as tellas e entrando para dentro deixaronas igual. Entón, é unha pena, porque a verdade é que estaba bastante ben. Se eso non se quita, pois vai ter problemas. O das preguntas. E tamén, xa que agora nos vai a costar a todos 18.000 euros o tema da actualización das redes, estaría ben que a web do Concello nos permitira ver as actas dos plenos, porque non hai ningunha subida desta legislatura, al menos as actas, por unha cuestión de transparencia. Xa sería xa genial e pedir de máis ter as das xuntas de goberno, pero al menos as dos plenos tamén xa non estaría mal, a verdade. Perdón, foron revisadas coa persoa encargada de gestión e da sede electrónica e aparecen tanto as actas de xunta de goberno como dos plenos na sede electrónica. Senón, igual mellor que veña a persoa técnica encargada diso e que diga como se fai. Pero sí que foi revisada e aparecen todas. Perdón, quería intervir neste punto, porque era unha pregunta que iba a facer eu. As actas están subidas ata o 2 de febreiro. Si. Se queres podemos entrar agora no portal de transparencia do vamos a facer unha Concello. cousa. Tedes o orden do día posto ben, pero as Sergio. actas non están subidas. Como realmente ao final é unha cuestión técnica, realmente aquí o apropiado sería que a persoa que leva as redes explique onde están e como se accede. Entonces, vos digo onde están e como se accede e punto, porque sí que se verificou efectivamente e estaban. Entonces, bueno, pois aclararemos por escrito, tanto a Victoria como a vos, onde podedes consultalas. Victoria, son rogos a maioría dos que plantexas, que sí, non está ben, non, pero, por exemplo, o tema da sí, pero eso xa cho podo responder, porque efectivamente se estuvo encima, non é nada que teña que ver coa rede municipal, nin de saneamento, nin de abastecemento. Alguén está, que dicir, son verteduras que están facendo, pois non sei, algún particular empresa X, non o sabemos. Entonces, hai que investigalo, e o que pedimos é colaboración da xente en cando apareza, ou habrá que chamar a capitanía, porque
Exacto, control de vertidos, etcétera, porque non ten nada que ver, non é de fecais, nin ten nada que ver co saneamento. Xa o investigamos, hubo dúas ocasións de similar aspecto e se estuvo ali, non hai rastro de ningún tipo de... Co cal ainda me parece máis preocupante, porque o nivel de incivismo alcanza uns grados xa que, bueno, en fin. Sí. Non, evidentemente, pode ter sido vaciar unha piscina ou algo así, non o sabemos verdadeiramente. Bueno, pois 3 veces apunta aquí un veciño. Nada, sigo tomando nota das preguntas. Ben, eu quería preguntar polo tema do reloxo, no, da Alameda, que, bueno, se preguntou xa varias veces e ao parecer xa estaba en marcha, no? O polo en valor e arranxalo, e é algo que nos preguntan bastante pola rúa, entón quería, en primeiro lugar, saber como está este tema. Despois tamén quería saber que tras a presentación do Club Vila de Cangas, no, se falou da necesidade do arranxo das pistas, no, para que os nosos atletas podan facer aquí as marcas que non as poden facer, entón saber se se fixo algo neste senso ou se se ten pensado facer, porque é algo que se demanda dende fai moitos anos e creemos que é necesario facer un convenio como se facía antiguamente, no? A 3 bandas. Tamén un rogo ao señor Iglesias, Antón, a esquizofrenia é unha enfermidade e banalizar sobre a saúde mental creo que non debemos, ningún de nós. E creo que existen outras verbas e igual máis acaídas. E despois tamén facer un rogo e é que se limpen todas as rúas do casco histórico de Cangas. Todas, que se limpen. Cheira mal, están sucias e as ratas campan por elas como, bueno, como se estuveran nun estercoleiro. E creo que Cangas merece outra cousa. Lle responder en este caso. O reloxo da Alameda, efectivamente, é algo do que estamos moi pendientes, estábamos esperando que chegase o bo tempo, bueno, agora estivo tamén a Semana Santa, están claras as actuacións que se van a levar a cabo. De feito, agora mesmo tivemos unha baixa dun dos traballadores que estaba comprometido con este traballo, non é un traballo que poida facer calquera. Entón, vai a tardar un pouco máis, espero que non moito, porque espero a súa pronta recuperación. Pero temos presente, é unha queixa que nos van chegar a nós tamén, que sabédelo. A respecto do Club Vila de Cangas, a Deputación xa dixo que a súa parte a que pon co plan extraordinario de deportes. Está pedida xa cita tamén co Conselleiro de Deportes para propoñerlle efectivamente este convenio a 3, porque, bueno, eu espero que nos recibirán dentro de pouco. Que pasa? Bueno, xa me entendeche. Vale, bueno, si nos recibirán. Formalismos a parte ou dicir o nome dunha maneira ou doutra, cando o organismo competente da Xunta nos reciba, esperamos, pois, efectivamente, poder ter este convenio a 3, porque, quer dicir, as pistas de atletismo rondan 1 millón de euros, quer dicir, non estamos falando dunha obra pequena nin dunha obra menor, entonces, por iso é tan importante, a única maneira que poidamos levala a cabo é poñendo, pois, un pouco de todas as partes. Por último, pois sí que teño unha boa noticia, que por fin, digo por fin, despois do accidente que tuvo o camión de baldeo que se comprara, xa chega e poderemos usalo precisamente para poder dar mellor limpeza, que foi para o que se comprou a zona bella e en xeral, pero especialmente ha caído para esta limpeza que está despedindo. Sí. Nos dous plenos anteriores fixen un rogo polas pedras levantadas da avenida de Moaña. O mércores previo a Semana Santa repararon 4 pedras, e o resto está todo igual. A ver se un problema de idioma non me entenderon o meu rogo, polo que eu vou a pasar a castelán. Ruego hagan la reparación de las piedras en la avenida de Moaña desde la Fuente Herrera a la avenida de Vigo. E despois... Perdón. E despois... outro rogo máis, contestaron
8 menos cuarto aproximadamente, por o correo electrónico, as preguntas que fixemos no último pleno. Entonces, entre elas, eu había feito unha pregunta como iba o expediente de expropiación do camiño de Punta Couso, e a resposta, gustaríame lerla e acabar nun rogo. A resposta é: non está esquecido. Non obstante, neste momento, temos que priorizar outras actuacións e expedientes que foron demandados de maneira máis inmediata pola veciñanza, polo que os recursos técnicos e administrativos están centrados en medidas prioritarias. É dicir, non hai PESON, non hai PEMUS, non hai inventario, non hai nada. O único que hai 4 modificacións puntuais e dime que están centrados en demandas prioritarias. A la voz. Ben, acepto o rogo, efectivamente, incluso que usted non estea de acordo, facer 4 modificacións tamén leva traballo. Iso é importante ter en conta. Non vamos... Hai moitas outras cousas, por sorte, encima da mesa. Paso a paso, señor Soliño. A estrada, a rúa de... a que comentou, a de Moaña, estáse reparando. E como esa outras, insisto, hai que ir facendo medidas porque na zona bella hai que facer mantemento, moita labor de mantemento. Temos a brigada que temos e dá hasta donde dá. Igual que co reloxo. E son peticións e peticións, pero a brigada e a plantilla é a que non fagades ruido. Non quero entrar en un debate. Esta é a miña resposta. Solo sinceramente, levo 2 meses pedindo esas pedras que están todas levantadas. O problema da Avenida Moaña é que como se levante unha e caiga auga, van todas. Entonces, por iso pedín que esa urgencia. Claro. E sencillamente iso, se diante de Semana Santa que poñen 4, pero se o están dicindo ustedes... poñen as outras 4 e paso por ali todos os días. Ben, se o están dicindo ustedes mesmos, hai moitas prioridades, moitos frentes abertos, entonces non queda máis remedio que ir facendo pouco a pouco e escollendo. A brigada non está de mãos cruzadas ningún día da semana, están facendo sempre cousas. A veces cada un solo mira a porta da súa casa, pero nós temos que mirar a de todos. Hola, boas noites. Bueno, antes de nada, fago un rogo, que xa yo comentei aquí, porque a min, tal como está colocada a luz do teito, me resulta imposible escribir, lectura ou tal, porque me dá a sombra e cada día vexo menos, entón está me creando un problema. Entón, o que rogaría é que se trate de arranxar o problema esta da iluminación. Outro rogo que xa fixera en outro pleno, que se cumpleu de feito, era o tema de que se sacaran os contenedores que están ao lado da estación de autobuses, porque ali hai un trozo para parar e coller a xente que ven no barco, así, e agora volven a estar. Hoxe en concreto, que deixei a miña filla, topeime con ese obstáculo. Non sei se é algo puntual de Semana Santa ou é que realmente volveron a ese sitio. Outro problema, outro rogo, é en esta Semana Santa, nas procesións que foron por o Casco Vello, houbo problemas bastante importantes nas líneas de tendidos eléctricos que están por encima da calle, hasta o punto que tuveron no resucitado, iba a Virxen por a calle San José, tuveron que baixala con bastante problema. Entonces, pediríamos que aí se pudera arranxar ese tema. Pilar estaba ali, testigo do que eu estou dicindo, a ver se se pode arreglar eso. O ideal sería que desapareceran, pero bueno, se non desaparecen, por lo menos que non crean problemas. Outro rogo é que o ano pasado esta concelleira trouxe unha moción das playas para facer un plan de limpieza e todo eso, que foi aprobada por unanimidade de todos os grupos. Entonces, a estas alturas, vemos que o plan non queremos rogar que se leva a cabo. De feito, esta semana lemos, a semana pasada lemos na prensa que tanto Moaña como Bueu xa se puxeron mans á obra na limpieza de playas. Por tanto, rogaría
que o Concello de Cangas siga a mesma senda e levan a cabo, por lo menos, esa moción, aínda que non sea en todos os puntos, sí a da limpieza e a de cor. Nada máis. Boas tardes outra vez. Nada, eu acabo enseguida. Me gustaría saber, preguntarlles como está pois a obra, porque xa fai creo que 4 meses, estou errado, das obras, como van o parque da calle Andalucía. Non sei como vai, porque pasei por ali tamén, sigue igual como estaba, é dicir, levaron os elementos que había ali, pero de momento non se fixo nada. Entón me gustaría saber se teñen pensado pois a colocalos, ou se a contrataron, ou se a compraron os elementos para os rapaces. Me gustaría tamén un rogo, pero un rogo xa importante tamén, porque comentei a alcaldesa o mes pasado, de momento tampouco o fixeron. É moi bonita a bandeira de Palestina, a que todos tamén respetamos, pero a de Cangas, a de España e a de Galicia, salir agora cando salgades, mirádelas como está, porque eu diredes vos, é que me fijo moitas cousas, pero se mirades como está, as bandeiras que están no Concello dan pena. Entonces rogaría que xa que poñemos tamén a bandeira de Palestina, pois que as nosas tamén as respetemos, non? Digamos, porque están, que dan pena. Os aí, se queredes, tirades a cabeza de atrás e mirades como están. Despois, me gustaría recalcar outra vez, pois rogar que se empece a emparchar, que se lle diga a empresa da agua que vaya tapando todo o que van facendo e que non tapan, e non sei se as como lle chaman, bueno, na calle, eso agora, as macetas que están na calle, que se, bueno, aquí no centro, Vicente, joder, que non me salía a palabra, estamos mirando que iso cada día, pois, hai máis óxido, non sei, vos dixestes un día, eu creo que cando se inaugurou, que se era óxido, que se non era óxido, eu non sei que é, pero está manchando todas as pedras, entonces non sei realmente se é óxido, se non é óxido, pero está quedando aquilo, pois, como un Cristo, non? Está todo moi, non? Se nota un montón, entonces, pois, buscar unha maneira de parar ese óxido, se é óxido ou é outra cousa. E depois xa acabo, unha cousa, só que me gustaría que fora desa capela de San Cosme, non sei se o mellor o Concello, o Patrimonio, non sei que, hai 2 árboles, un eucalipto e un carballo, que están medios inclinados, están a punto, pois parece que poden caer. Me comentaron, fun por ali tamén a visitalo, efectivamente, entón non sei de que pode ter, pois, entonces, pois, que se mire por se acaso non vai a caer, porque susto si caen encima da capilla, nada máis. Voulle contestar algunhas cousas que xa lle podo decir, empezando, por exemplo, por esta última. Si, efectivamente, estamos encima e pendentes destes árbores, e foi solicitado un informe á estación fitopatolóxica dos areiros para que, como no caso de Darbo, veña un especialista e analice as árbores e guiarnos, digamos, polo seu criterio. Non sei se habrá que talalas ou o que sexa, pero xa con ese informe na man, por cuestións de seguridade, logo se podería chamar un madeireiro e facer o que eles nos indiquen. Despois, a Rúa Andalucía sí que xa se vai poder licitar próximamente a sustitución por un pequeno parque novo para sustituir o que había. As bandeiras efectivamente están encargadas, pero son unhas bandeiras que son un pouco de mellor calidade, tardan máis. Deberían de estar a chegar xa, porque xa fai un tempo que están pedidas. Sobre Vicente, pois teremos que pedir un informe municipal. Nos aquí o que vos trasladamos foi a información que nos deron a nós, pero igual sí que cabe volver a revisar efectivamente cal é a orixe. Cando preguntamos se dixo que non era de óxido. No, pero falamos das manchas. Non. No, é que eso foi o que nos dixeron, os técnicos nos dixeron eso, que non nos preocupáramos. Pero é certo que o que dice Fran, que xa pasou un pouco de tempo, o mellor hai que volver a botar un vistazo. Que mancha moitísimo.
Sí, eso xa o dixen eu. Non houbera habido ese problema. Por tanto, alguna responsabilidade tendrá quen fixo a maceta. Claro, a ver, o que nos decían os técnicos era que ese tinte que bota, porque é como unha especie de tinte, que eu tamén me ten pasado, que chega un momento que para de... Claro, é certo que non sei o tempo que estiman. Pero que non quero falar das cousas que non me tocan. Entonces, eu creo que, bueno, como xa pasou un pouco de tempo, cabe que nos fagan un informe dicindo se efectivamente é a terra ou é outra cousa. Pero, bueno, o que nos dixeron fora eso, que dicir, foi exactamente eso. Bueno, nada máis. Pero ante a dúda non sería mellor cambiar a terra? Non é tan sinxelo. Cambiar a terra a unha maceta? Non é unha maceta, é un macetón. Bueno, tomo a palabra e se queres ir a cambiar a ti ou compro xa. Trasladáronos varios veciños da zona de Aldán de San Cibrán cal é a previsión, porque creo que está xa bastante avanzada a obra do Montiño entre Aldán e Vilariño, cal é a previsión de que se volva a repor a situación anterior ás escaleiras de subida ao Montiño. Boas noites. Quería facer unha pregunta sobre o depósito de Ourelo. Como se topa o suministro de auga actualmente? Bueno, pro listo, que pasa coa fonte e o lavadoiro que están inutilizados? Non sei se podedes responder agora, sin... No? Vale. Logo un rogo na Avenida Marín, podáronse os árbores e quitáronse os alcorques. Tamén na Alameda Félix Oase hai xente que está perdón, que non... Hai xente que está a queixar porque pode producir caídas e non teñen acceso necesario para facelo. Entonces sería bo que se lle... Cando se podaron os árboles, quitáronse as mallas e a xente non pode pasar por ali. Logo tamén un rogo, hai moita xente que preguntaron se as duchas este ano tamén non se van a poñer na praia e vais a cortar a auga. Non sei se tamén ao mellor este ano temos... Iso sallo... Ai. Non vai haber duchas nas playas. Vai haber fontes para auga para beber, pero non vai haber duchas nas playas. Xa o dixen o ano pasado, é unha decisión definitiva mentras eu sea concelleiro de Medio Ambiente. Por último, a situación, se nos poden dar unha explicación da situación no que se encontra o viveiro de empresas do Concello que leva máis de 6 anos en sacar a licitación os dous oficinas que ten nestes indres. Ben, do que me está comentando, por exemplo, que sí que lle podo dicir, recollo de repoñer as bases metálicas que comentaba, o lavadoiro sí que foi limpado, que si retirouse a area que estaba ali amoreada, agora teñen que revisar os técnicos municipais para ver que todo poida funcionar correctamente, que non haxa estruturas dañadas, etc. Estamos pendientes dese informe. O resto responderei yo por escrito cando teña máis información. Sí. Bueno, primeiro agradecer as respostas, que é a primeira vez que recibo polo menos as respostas das preguntas que fixe no anterior pleno, pero algunhas delas quería matizalas. A primeira, os espellos que subida de Freixo, os espellos na subida a Freixo e na Rosada, si colocaronse espellos, pero díxense no último pleno que faltan dous nas entradas da Rúa Raposa ahora mismo e nas mesmas curvas.
Non, faltan 2 na Rúa Raposa. No, arriba na curva, nas 2 curvas que hai, antes de chegar ao cementerio. Sí. Despois, tamén preguntaba polo reglamento de uso de instalacións de rodeira. Claro que hai se me contesta que sí que hai un reglamento de usos, pero estou falando do novo reglamento de usos que o concelleiro de Deportes dixo que iba a facer, que se iba a correxir de inmediato. Entonces, non sei si está pendente, quería saber se estaba pendente ou non, pero se non va a haber outro... Perdón, falando do convenio de xestión de comedores, xa sei que hai un convenio firmado coa Xunta para 2 anos, pero a empresa xa non é a mesma que vai a levar terminaba o prazo de prórroga que se daba en decembro. Entón, gustaríame en que situación está a empresa levando os comedores, porque entonces non temos contrato, ou está prorrogado o contrato. A empresa está dando servizo e agora mesmo está licitando un novo É o que contrato. pregunto por iso, a resposta é que se hai un convenio da Xunta. Eu estou preguntando no, pero por ese usted novo contrato que se... A súa pregunta foi polo convenio, entonces formulou unha mal, como me preguntou polo convenio, dixenlle o convenio está en vigor que se firma por 2 anos. Claro, pero hai Usted un me contrato está preguntando polo contrato, o vale. contrato da empresa que prorrogouse para o mes de setembro, outubro, non sei hasta decembro, me parece que no expediente así o dice que estaba prorrogado hasta novembro ou decembro, non recordo, pero claro, vai acabar o curso e non se sacou a licitación. Despois, estas son novas, bueno, creo que se fixen tamén, o local de ensaio de Cima de Vila. Podes saber onde están os animais que nun principio estiveran nese local ou xa non están aí? Non sabemos como está a situación dese local que en principio estaba previsto para ensaios de grupos do noso concello. Quedan 2, bueno, unha dos atletismo xa fixo miña compañeira, despois a reforma da piscina, cal é o estado da reforma que estaba prevista, que se fixera ahora en Semana Santa e por desgracia hubo un incidente estos días que por sorte non temos que lamentar ninguna desgracia. E quería saber, porque nunha moción que se presentou o ano pasado, que se iba, polo menos, o relato que se fixo foi moi bo para que empezara as obras agora en Semana Santa. Entonces non sabemos como está esa contratación. E por último, queda unha pregunta. E despois, xa fai máis dun ano, presentei neste concello por escrito que se revisara a situación dun taller na rúa Trigás que está desenvolvendo a súa actividade bueno, pois hai bastante molestia cos veciños que viven por ali, máis lesos de reducir o número de vehículos estacionados nas beirarrúas, na estrada, está aumentando o número de vehículos e creo que xa fixen esa pregunta e non sei se se fixo ou non se fixo algo na rúa de Trigás, para ser máis exactos, o antigo taller de Le Mans, se o concello ten constancia de que se está facendo ali. E despois o último rogo sobre o tema, se hai un regulamento de peche de cementerios municipais, e o rogo é que, bueno, eu sei que hai cementerios que non se pechan polas noites, outros sí, e quería saber de quen depende eses peches desos cementerios. Hai xente que se está queixando, unha, porque non se cambiou o horario de peche, sobre todo cando cambiou a hora, e outra, bueno, pois hai xente que igual non pode asistir antes das 8 da tarde, que creo que a hora de que estaba pechando, polo menos o cementerio grande, o do centro de Cangas.
ou sei que da parroquia, por exemplo, Coiro non se está pechando, pareceme lógico, e non sei se hai algún concreto que aquí do centro se pecha por algún decreto, e non pechalo, para min creo que non debería pecharse. Vale, gracias. Bueno, dicirche que o regulamento está parado porque, primeiro, hai que solventar o da famosa moción de abrir os campos e agora tenemos un buraco en uno de los campos, el otro está inservible y menos mal que en agosto, si todo va bien, licitaremos los nuevos campos e faránse. E aí é onde habrá que buscar un regulamento porque os campos, de verdad, se seguimos apoiando esa moción, vamos a gastar 300.000 euros e dentro de 3 meses os campos non sirven para nada outra vez, porque os campos desde a moción hasta ahora, miremos como está, uno inservible e el outro con agujeros e todo o mundo quejándose. Eu outro día estuve falando coa representación dos veciños que auspiciaron esa famosa moción e agora quedan os outros para sentarnos e máis adiante mirar como vamos a facer para conservar e manter eses campos, porque así non poden seguir, porque os campos siguen abertos 2 meses vindo peruanos de Vigo, marroquís de Bueu, el outro del outro lado, e todo el mundo... Non é unha coña, porque vai ao barco das 9:30 da mañán e mira o lote de chavales que veñen coas botas de tacos de aluminio na man. A ver, Geno, pois di un lote de chavales, que te vamos a entender igual. E os rapaces non saben e veñen en Vigo, cóbranlle. Non lle deixan xogar con tacos de aluminio. E aquí están abiertos, juegan con lo que quieren. E non hai máis. O que hai que solucionar é ese tema. Que se fai cos campos. En Moaña deixáronos abertos e ao mes tuveron que cerralos. Porque hubo que chamar a empresa para que arreglar os campos. Bueno, pois se nós queremos que os campos sigan así, seguirán. Quedan abertos e cando se fastidien volvemos á época de atrás, sacarse a erva e que xoguen na terra, nada máis. En canto á contratación da obra da piscina, se fixo a mesa de contratación, houve unha empresa proposta de adxudicar. Este mércores temos a última mesa de contratación para mirar se a documentación que presenta está correcta para poder comezar coa obra. En canto haxa unha empresa adxudicataria, a arquitecta terá a reunión previa para facer esa obra e poderemos darvos os prazos fixos, vamos. En base ao que dixo o señor González, rogaría a alcaldesa que seguira o seu exemplo, porque acaba de dar un gran exemplo, que está empeñado en cumplir as mocións da oposición. Non sabe por que o di, porque vostede mismo dixo que as mocións era voluntaria cumplirlas ou non. E o señor González está empeñado en cumplir as mocións da oposición. Quero felicitalo e que sigan vostedes o exemplo. É o que rogo. Boa noite a todos e a todas. Ata a próxima sesión plenaria.